Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal, como estades? Estamos de volta tras un parón breve polo Entroido, que é unha data moi especial para nós tamén. Sí. E hoxe estamos de volta cun podcast moi especial, como sempre. Pois como sempre, pero hoxe aparte queríamos dar unha voltiña máis e interesámonos falar do fútbol base galego, que Sí, está, bueno, en un estado de forma totalmente espectacular. E para iso trouxemos a dúas persoas de dous clubes referente do fútbol base galego. Temos con nós hoxe a Adrián Cajiao, coordinador da canteira do fútbol 8 do Ural. Que tal? Moi buenas. Do primeiro equipo, moi boas. E Alex Villar, coordinador da canteira do Valmillor e segundo míster do Xuvenil A. Hola, boas. Boas canteiras, Sí, señor, dúas auténticas referencias, o Ural e o Valmillor. Escollemos moi ben hoxe. Pois nada, isto é a vosa casa, así que imos ter unha bonita charla sobre fútbol base e sempre comezamos polos inicios. Entón, por exemplo, Alex, coméntanos como empezaches no mundo do fútbol ti a nivel persoal, se empezaste de xogando, contadenos un pouco a vosa historia co balón. Sí, xogando desde que naces. O balón cando está na familia metidos en canto aparece, estás metido no fútbol. Eu con 7 anos empecé no Areosa, estuve toda a miña vida xogando entrenando no Areosa e logo cando se montou, cando fundamos o Valmiñor, pois o antigo Eureka xa vinculado como entrenador, tanto no Areosa como no Valmiñor. E ti, Adri? Eu, parecido, empecé toda a miña vida xogando no Montañeros. Acabei a miña etapa juvenil no Ural e, bueno, logo xa como adestrador, pois empecé no Ural nun Benxamín e ata agora que estou cos maiores, o sea que toda a vida tamén vinculado ao fútbol. Como seniors non tivechedes así aventura no fútbol, non houve máis traxectoria de que xogabades, non sei, xogabades ben, podese dicir. Bueno, eu era o mítico delantero dun 90 que lle mandaban ali os balós a Isla. Sí, sí. E viña todo o equipo detrás miña, bueno. Tes pinta, Verdad, o nivel é o que foi, bueno, metín algún gol de vez en cando, pero bueno, non hubo máis, de feito o que máis xoguei logo como senior foi primeira regional e aí xa dime conta que había que pasar a outra cousa. Ás veces pasa. E ti, Alex? Eu xogaba de medio centro ou na banda, se niveles se un poquinho máis tiñan que tirarme para un lado porque así no medio estorbaba. Xoguén, cando acabén de juveniles, empecé a estudiar en Coruña, bueno, cheguei a xogar en preferente, os viernes a entrenar así, xogaba en preferente, pero era algo insostible, tuven que deixalo, tuven que deixar un pouco aparte. Bueno, e hoxe en día, que estades, como falábamos, coordinando dúas canteiras importantes de Galicia, cal é para que sepa xente realmente, cal é o traballo dun coordinador de fútbol base hoxe en día? O sea, que facedes exactamente? Cal é o vosso? Non sei se facedes o mismo ou sí, bueno, claro. Bueno, eu estou máis enfocado no Ural o fútbol 8, o fútbol base. Sí que é verdad que antes comentábamos fora de micro que, bueno, sí que é verdad que no Ural somos un grupo de personas, somos 4 ou 5 personas os que levamos todo o club, entonces axudámonos uns aos outros, pero bueno, as labores do día a día basicamente son controlar que durante o fin de semana non haya moitos incendios e non teñas que pasar a manguera o luns. Logo supervisar os adestramentos e, bueno, estar a disposición dos entrenadores no que nos pidan, basicamente. Supervisar os partidos o fin de semana. Polo sur, que tedes moitos incendios os fins de semana. A labor que facemos coordinadores no fútbol base en clubs deste tipo, penso que o que fan nun club profesional 7 persoas, 8 ou 10 persoas, porque temos que encargarnos de todo. Sí. Temos que encargarnos de controlar o material, a instalación, os pais, os chavales, os programación de partidos, o tal. Tens que estar, son 24 horas os 7 días a semana. Todos os temas que van surxindo, que van dar, caen encima. Tens que resolvelos. É outra pois. Bueno, pois o traballo da coordinación é, imagino, que en ambos casos, tanto no caso do Ural como no caso do Valmillor, mantedes unha estreita relación co que é o club grande da zona, da cidade. Non, no caso do Ural, obviamente o Deportivo, no caso do Valmillor o Celta, que relación mantedes cos equipos referencia da vosa zona? Por exemplo, o Adri. No noso caso, prácticamente de comunicación constante, non? A verdade é que somos un equipo que soe nutrir todas as temporadas pois nalgúna categoría o Depor
ao final entre a xente que está aí na canteira, os coordinadores de fútbol base e demais, a comunicación a verdade que é moi fluida, todas as semanas, e como comentaba, pois axudarlles. En Coruña sí que está bastante asumido, aínda que actualmente non hai un convenio definido como tal entre o Deportivo e os clubes afeccionados. Sí que asumimos que o equipo da cidade, o que a maioría dos nenos apoian e os que fan ilusión xogar en el, xa vos digo, é unha relación cordial e moi fluida. No caso do Valmiñor, sí que creo que hai un convenio, Alex. Sí. Non sei como tamén asumides esa posición de mellor nutrir ás veces os mellores van para o Celta. Sí, evidentemente. Nos traballamos para que os chavales progresen, melloren e por suposto temos un convenio que regula as relacións que temos co Celta, que bueno, cando se sale incluso do convenio seguimos manténdoas sin ningún tipo de problema, siguen surdindo cousas que están fora do convenio e non temos ningún problema para encauzalas e para que lles axuden. Temos algún xogador, no caso que te falabas de que tedes xogadores entrenando nos dous sitios, normalmente non é unha situación que non vemos moi boa pos chavales que estén a saltos nun club e de outro, pero bueno, sí que temos algún caso de algún chaval que vai entrenar algún día ali, vamos, con normalidade, porque creemos que é o paso normal para calquer chaval que queira crecer. Supoño que non, pero algún vez tivestes algún caso de algún chaval que non quixera ir, no caso do Ural para o Dépor, no caso do Valmiñor para o Celta? Sí, tivemos algunha vez. Bueno, pois porque ben os pais entendían que igual non era o momento, que a ver, isto é como o que se di de ti que preferes ser, como se cola de león ou cabeza de ratón. Pois hai padres que prefiren ser cabeza de ratón e outros que cola de león. Pois aí nós respetamos lóxicamente a opinión, o de por igual, pero sí que atopámonos nas últimas temporadas con casos de nenos que finalmente trasladaron o interese en que acudiran ali con eles e os nenos non acabaron indo. É que claro, comentábamos antes fora de cámaras, Alex, por exemplo, que ti tiñas moi marcado que era a partir de cadetes cando realmente merece a pena quizáis mandar ao neno a un club como Celta ou como Dépor, porque antes diso como que non merece a pena, quizáis que mellor que este cos amigos, tal. Como o vedes vos? É a miña opinión esa. Eu estou totalmente de acordo. Sí, verdad. Nos, a pesar de ter convenio, evidentemente a decisión última sempre está nos pais, nos chavales, nas familias, son os que deciden se queren dar o paso. No, o convenio non ten ninguna obligación de que teñan que ir. Nos pomos a disposición do Celta todas os medios, todas as facilidades e logo eles deciden. Eu penso que nesas edades tempranas non é o máis aceitado. O máis importante non é competir nesas edades tempranas, é formarte e non ter esa presión e non ter esas exigencias que tes ese nivel que eu considero que non son as máis adecuadas. Penso así, é unha opinión personal. Claro, ademais, un club como Valmiñor, un club como Ural, que está centrado na formación de futbolistas, imagino que non se diferenciase moito dun club como Dépor ou Celta a nivel formación de futbolistas. Nos creemos que na estructura base non. Nesas edades eu penso que non hai grandes necesidades que non poides cubrir nun club que funciona, que ten os medios e que funciona medianamente ben. Pode haber outros clubs que de outros niveis que igual non teñen as capacidades para poder facelo, para poder desenrolalo, e igual aí sí pode ser aceitado un cambio po Celta. Hai casos e casos, pero eu doulle prioridade nesas edades a outras cousas. Penso que levar un neno de esas edades a un club deste tipo hai moitas posibilidades de que quede no camiño. Que, falando diso, sobre todo que eu ainda teño recente a etapa de adestrar en cadete, xuvenís, precisamente hai moitos nenos que van en edades moi tempranas a clubes como Deportivo Celta, e iso logo fomenta o seu abandono deportivo a unha idade todavía máis temprana que os que non van. Correcto. Entonces, ou unha frustración con 10 anos ou con 12 anos que é máis difícil de xestionar que con un rapaz de 16, de 17 ou de 18. Se tes o rapaz nun entorno no que traballa ben, está cos amigos, está feliz, está disfrutando, eu penso que nesas edades é o prioritario nun neno. O seguinte, chegado a edade infantiles, de cadetes, de juvenis, aí é o momento de que un chaval xa pode afrontar, xa ten unha madurez un poquinho maior, xa lle podes expor unha situación e pode tomar unha decisión e afrontar unha cousa deste tipo. Pero eu con isto tampouco quero facer unha crítica a estes clubs, o Celta, tal, creo que é un tema xeral. O sea, ahora mismo estamos facendo unha competición de infantiles Liga Gallega, ou Liga División de Honor, que a nivel de toda Galicia. Eu non son partidario diso. Por exemplo,
Claro. Eu creo que chegaremos, no camiño que levamos, chegaremos a facer un campeonato de mundo pre-Benjamín. Sí. Non lle miro sentido. Ao final estamos xogando, eses nenos están xogando cunha presión que nesta edad, en ese momento, non é adecuado. Adecuado é que sean capaces de pensar, de estar tranquilos xogando, de desenrolar outra serie de cousas disfrutar. que cando tes unha losa encima non é moi fácil. É que igual por eso, joder, fai anos, eu acórdome, fai xa 15 anos ou casi 20 anos, o Celta e o Depor non tiñan categorías alevíns, benxamíns, empezabas sempre En un pouco Coruña, desde hai aproximadamente o que diste 14, 15 anos. Antes o Depor empezaban infantís directamente. Sí, o Celta me parece que era unha O cousa. Celta desfiso. O Celta hubo un ano, o ano de o Rata, Johnny, non sei se recordades este xogador, era Benjamín ou pre-Benjamín, non sei que categoría era, e desfiso as categorías, e foran, eu recordo que fora todo o grupo casi xunto para o Sárdoma, outro grupiño Santa Marina, nós no Valmiñor apareceu un chaval, Julián, creo que estuvera con nós, desfixeron as categorías, e durou 3, 4, 5 anos e volveron a facelas despois, me parece. Eu entendo que tamén, bueno, igual perden o control dos chavales, teñen algún medo, non sei cal pode ser o motivo, pero o que sí é certo que hai outras comunidades, hai outros sitios onde sí funcionan así, ou onde non teñen equipos ou os teñen dunha maneira máis moito máis distendida, con menos competición, con menos exigencia, e siguen salendo xogadores. E siguen salendo xogadores igual que aquí. Sí, porque para vos cando se fai produce ese cambio, claro, no rapaz de, oye, hai que empezar a competir, xa se poden dicir certas cousas aos rapaces que claro, máis de fútbol de verdad. Cal é a filosofía do Valmiñor e Dural nese sentido, a partir de que edad? Nos, por exemplo, sí que quizás notamos máis ese cambio a partir da categoría cadete. Quizás sí que o que chamou o cadete de división de honor sí que é cando catalogamos quizás un equipo como de rendemento máis que de formación. Hasta esa categoría todo que infantís, cadete de primeiro ano e para baixo, o fútbol, en este caso o fútbol 8, etapa de formación pura e dura. Nos hai moitas contradicións en todo isto que vou a decir, pero a realidade é que nos os infantiles, incluso os alevíns, cos campeonatos que xogan, as ligas que xogan, os torneos que xogan, ao final, ao nivel de exigencia que lle estás dando, non é o que lle queramos dar nós, é o que lle dá todo o entorno futbolístico, claro, a categoría que está xogando, os torneos que van a competir e todo. Nosa realidade, o que penso e o que queremos é quitarlles atención a esas cousas, e penso que a partir de cadetes de segundo ano é cando realmente teñen que empezar a competir, se hai unha categoría moi exixente e realmente lle tens que empezar a falar de outras cousas e a exixirlle outras cousas e a entender aspectos competitivos. Antes, eu creo que o mellor é quitarlle toda esa presión e que xoguen, que intenten, que se confundan, que experimenten e que poidan atreverse a facer cousas que se non as aprenden esas edades é difícil que en outras os poden aprender. Claro. En ambos casos, imagino que non só Celta e Depor fan un proceso de captación, vos tedes unha gran canteira, iso tamén é porque hai un proceso detrás. Non sei se nos podedes explicar como é ese traballo, como facedes vos, ese proceso de captar na zona da Coruña, na zona, bueno, de Vigo, Nigrán. Bueno, nos, aínda a risco de quedar como políticamente incorrectos, pois sabedes que este tema é algo arisco. Sobre todo coas redes sociais, que eu creo que é o que influe máis nesto, porque antes eu cando xogaba ao fútbol se facía exactamente o mesmo cando tiña 9 anos e demais. Nos o noso proceso basicamente a través de, bueno, traballamos un grupo de captación, que en este caso pois tamén eu como coordinador intento xestionar un pouco. Sí que é verdade que, bueno, vamos a ver partidos pola zona, así que pois intentamos que o entrenador que xoga pois quizás un día ás 12 da mañán, pois e ás 11 hai un par de pois que ir durante a tempada vendo xogadores, incluso, como dicías, a propia competición, xa ti cando vas a ver os teus propios equipos, correcto, xa te fomenta a ver outros antes, despois, hai etapas tanto en Navidades como en verano de moitos torneos, bueno, ao final xa é a competición intrínseca en sí a que te fai ver xogadores. Sí, e logo, bueno, pois no caso de que haya algún xogador, non só é pasar moito, sempre intentamos fomentar, pois, equipos como podemos ser Valmiñor ou nós que temos varias letras dentro de cada categoría, o ideal sempre que un xogador que está nunha letra quizáis porque igual non se desenvolveu ao mesmo tempo que outros, pois que poda cumplimentar, non, a letra superior. Pero bueno, hai casos no que efectivamente pois avisas o clube correspondente e intentas atraer algún xogador.
No caso de zona de Nigrán, Unha cousa Vigo. parecida, nos vamos a, non somos clubs profesionales, ao final entre os entrenadores, os adestradores e os coordinadores intentamos levar un control máis ou menos dos xogadores da comarca ou da zona, un control daquela maneira, porque ao non ser profesionales non temos unha observación tan exhaustiva, non facemos uns filtros tan importantes, pero bueno, nos sobre todo o primeiro é mirar para dentro. Nos intentamos, o que estaba falando da promoción de xogadores, nosotros é o prioritario, mirar o que temos, tratar de aproveitar todo o que está no club, e tratar de progresar e de polos na situación, sempre nunca adiantar plazos e cousas por alguén nunha situación que non poida solventar. Se promocionas un rapaz que non é capaz de superar ese listón que lle pos, pois é complicado, pero o primeiro mirar para dentro e logo ter esa información. E incluso, bueno, en moitos casos fichar, pero en outros moitos, ao conocer os xogadores dos outros clubs, pois podes ter a información suficiente para que, se eles queren cambiar, ofrecerse ou aparecen, ter a información suficiente para poder decir, pois encaixa ou non encaixa na estrutura do noso club. Xa non digo solo técnicamente, o sea, a nivel de forma de funcionar, de pensar, e de traballar, porque non sei, ao final queremos xogadores que teñan paciencia, que sean disciplinados, que estén funcionando que crean no que están facendo, xogadores que están cambiando de equipo cada 2x3 buscando crecer de calquer maneira, pois non nos interesan demasiado. Pero tamén é complicado, imagino, non? A hora de fichar a un rapaz que ao final son nenos, pois valorar ese tipo de cousas máis o mellor máis psicolóxicas e tal, ten que ser complicado tamén, non? Claro que é moi complicado, e que a maior parte das veces equivocaste, porque non tes información suficiente, nós non somos profesionais, incluso os profesionais se equivocan, nós tamén, pero bueno, intentas fijarte nesas cousas, intentas valorar moitas cousas, non só os aspectos deportivos, porque ao final nos estamos formando xogadores, estamos traballando non para quedar campeóns de nada, sino para establecer unha serie de criterios de funcionamiento, unha serie de valores, unha serie de formas que queres que funcionen. Moitas veces é tirarse un triple tamén, porque dis que se están formando como persoas e a mellor un sai cherrá bueno, o caso máis que máis veces pasa que igual un entrenador que está, por poñerte un exemplo, no infantil B, e a temporada que ven non levo infantil A, pero recomendo unha fichaxe dun xogador, ese xogador acaba no clube, e o adestrador que ven novo di, pero correcto, que veo aquí? Claro, eso pasa, pero é o que di Alex, ao final non somos profesionais, equivócanse, el no seu caso saberá de moitos xogadores que igual van para o Celta e o Celta equivócase o Deportivo, como non vamos a equivocarnos nós. Correcto. A min pareceme de moita responsabilidade iso, o sea, me parece unha responsabilidade importante, deixamos en mans dos entrenadores moi pouquiño isto, pasa polos adestradores, e chega a coordinación, e valoramos, e pensamos, e é algo, facer a un chaval que sacalo do seu entorno, que pode estar máis ou menos ben para traelo para un club, tes que ter moi claro que as cousas lle van a salir ben. A min parece unha decisión que non me gustaría que se tomara lixeira con meu fillo, ni con ningún. Entonces sopesámolo bastante, equivocámonos como todo o mundo, pero intentamos en ese aspecto ser bastante responsables con as decisións que tomamos. E que radio de acción tedes máis ou menos? É dicir, así en modo de curiosidade, non sei se vos ven á cabeza así algún fichaxe tanto de Ural como de Valmillor de algún rapaz que o trouxera desde moi longe. A min a veces, perdona que me adiante, a min a veces chego a algunha reunión con algún pai que me dan ganas de decirle, mira, tens que quedarte onde estás. Porque eu penso a distancia na que está e digo, non pode ser, non pode ser. Por exemplo, desde de onde? Os chavales de Pontevedra teñen vida xogar a Valmiñor, chavales que veñen de 45 de unha hora, se miras a Tui, a Guardia, de Porriño, de Mondariz, de Cangas, de Fala ben das canteiras. A min faime gracia porque fora de cámara falamos disto, cando cheguei a Santiago falamos disto, é curioso, nós tamén temos xente que ven de Santiago, da zona de Santiago e de máis lonxe de Santiago. Eu o que dicía antes, xa vos digo, eu vou a ver o partido e vexo o neno aí xogando e eu digo, pois que ben que este aquí, pero non o entendo. Claro. Non o entendo, porque claro, hai sitios, me refiro, cerca da súa zona ou demais do seu entorno, para nós é un privilexio. É un privilexio que eses nenos decidan estar con nós. Pero pensar en tanta distancia, bueno, pois ao final é a elección dos pais e nós como club, se queren contar con nós, encantados. Claro. Sí, é un orgullo, pero tamén é unha responsabilidade tremenda. Eu teño no Juvenil C
No juvenil C noso temos chavales que veñen desde Cangas. Sí. É un orgullo, é fenomenal que escollan o noso club, pero tamén é unha responsabilidade tremenda. É dicir, este chaval recorre 45 minutos para vir aquí a entrenar hora e media. Esta hora e media que ten aquí ten que ser Correcto. ten que ser moi boa. Claro. Ten que valerlle a pena, temos que funcionar ben, temos que facer as cousas moi ben. Motiva tamén, Claro, en certo Sí, modo. claro, ten que ser unha responsabilidade tremenda para nós. Eu en moitos casos, sí, podo decir e podo entender tamén a veces, digo un pouco en broma, o tema de que chego ali e que lle digo, mira, no, que é mellor que te quedes, que son moitos kilómetros. Pero a veces é certo que están nun entorno, nos depende hacia onde vai ese radio, hai sitios que os clubs nos que poden funcionar, nos que teñen de cerca deles, pois o mellor o ámbito que eles traballan pois son categorías moi baixas e pode ser que sí, que non teñan nada de camiño entre medias e que no que poidan traballar ben. Pero hai outros que sí. Hai outros que sí teñen polo camiño, teñen algún equipo que dices, hostia, aquí tes para traballar perfectamente a mitad de camiño, tal. Bueno, máis orgullo, pero tamén máis responsabilidade. Mollándonos un pouquiño, metendo un pouco de salseo, temos aquí unha pregunta de anruba.oficial que pregunta: cal é a necesidade de tendo ata 5 equipos por categoría chamar a rapaces de outros clubes? Non sei se tedes así... Está resentido Sí, este, sí, sí. Non sei se tedes así algún, ao mellor, seguramente houve algún momento de mal rollo con algún club, ao mellor que roupastes algún futbolista ou que vos pasou a vos, non sei... O sea, a todo equipo de a fútbol ninguén lle pasa. gusta, a ninguén lle gusta. Eu sí que creo firme, voume mollar con este tema, sí que creo que en función do club incluso a veces hai certa, bueno, non quero dicir hipocresía, que soa moi forte, pero é unha, o sea, a maioría dos clubes dentro do entorno no que poden mellorar os seus equipos o intentan. Esa é a realidade. Sí, evidentemente. Esa é a realidade. Estábamos falando antes, o que priorizamos, pero non solo Ural, Valmiñor, clubes como que se pode referir esta persona que pregunta, que teñen varios equipos por categoría. Eu invito a calquera que nos intente ver traballar. Fomentamos a promoción interna dentro dos equipos. Correcto. Pero sí que é verdade que hai veces que, bueno, pois surxen estas ocasións, pero que moitas veces non vamos nin nós a por eles. Que eso é o que a xente, porque a nós nos chama un chaval que nos consideramos que pode ser válido para o noso equipo, foron eles os que se puxeron en contacto con nosotros, pero fora van a dicir que fomos nós a por el. Entonces hai... Sí. É un tema bastante complicado de xestionar. Pero, bueno, malos rollos... A ver, pero eu creo que no ambiente de fútbol enténdese. Sí. Enténdese entre os clubes. Nos entendemos mellor que quizás logo para a opinión pública. En un porcentaxe alto, sí. Nos fichar, chamar xogadores ou buscar xogadores para un equipo que non sea dunha categoría alta, Claro. non existe. Non existe. Nos podemos chamar un xogador porque o equipo de cadete de división de honor non completa co que temos, consideramos que non os chavales que temos no club non son válidos e buscamos un, dous xogadores máis. Para un equipo de B, C, D, tal, para aí non se ficha ningún xogador. Nos o que si temos como máxima dentro do club é que nos queremos facer fútbol para todos, e se temos un grupo de chavales que temos que facerlle un equipo, temos que facer un equipo máis, con moito dolor temos que facer un equipo máis. Aguapastos. Con moito dolor. Porque a ocupación do campo é altísima, porque non temos capacidade, a infraestructura ten que crecer e tens que ter adestradores adecuados, entonces temos que facer un equipo máis. Pasounos en Alevín, temos un 7º equipo Alevín, para nosotros foi un drama facer un 7º equipo Alevín. Madre mía. Pero que o contrario era decirlle a 7 chavales, decirlle, mira, fora. Eso como xestionades? Porque faise? Cando chegas a idade... Nos intentamos que non, por eso digo esa situación. Nos tivemos o mesmo caso este ano cun 6º equipo Alevín, porque senón tiñas que dicirlle a 5 ou 6 nenos do clube que levan toda a vida que eso non o podes permitir. Ao final, nos da maneira que o xestionamos foi preguntando nos colexios, indo a colexios, intentando pois nenos que estiveran que quizáis ou só tiveran o fútbol como actividade escolar e que quixeran empezar nun ámbito máis, bueno, probar un pouco o fútbol base a nivel máis un poquinho competición e demais, e foi como intentamos xestionalo. Coincido aí con Alex, nos igual para as letras B non se ficha, pero nin nós nin ningún club cos características parecidas. Nos ir a buscar chavales non nin se nos pasa pola cabeza, xa che digo, nos ahora mismo temos que intentar reducir equipos, intentar manter ou reducir equipos, pero claro, temos que montar os equipos que temos en función dos chavales, non
nunca te dicimos, hostia, estamos nun límite que temos que buscar 5 máis para facer un equipo. Non, a situación é ao revés, de que temos que parar isto, que non podemos facer un máis. Eu penso que ao mellor hai xente que ten que facer autocrítica tamén, é dicir, teño que como dar un paso. Como quere vir un chaval a un equipo de noso, se ten un equipo ao lado, tampouco contento, non sei, non sei. Habría que preguntarse cousas. E tendo esa cantidad de equipos, a disponibilidade de campo, como funcionará? Disponibilidade de campo. E, nos en Coruña, alquileres, facer sudokus prácticamente a veces para cadrar nun campo e que a condición de entrenamento sexa a mellor posible, pero é complicado, é complicado e, bueno, como pode ser o principal, alquileres de campos, porque no noso caso, coas instalacións municipais non conseguimos cubrir toda a demanda que temos. É imposible. Nós temos 2 instalacións e estamos no límite. O noso tope é poder garantizar unha calidade de adestramento adecuada. Se aumentas equipos, a calidade de adestramento disminúe. Entonces, ahora mismo estamos no límite, esa tesitura do 7º equipo alevín, tuvemos unha ampla discusión para que podíamos facer, que xa estamos traspasando o límite. Entón, nosa intención é intentar adecuarnos ao máximo que nos permita o campo para garantizar uns mínimos de calidade de adestramento. Estamos, xa che digo, no borde ahora mismo. Temos que adecuarnos a iso, pero sí ou sí. E non nos plantexamos buscar máis alternativas porque xa non é o límite do campo, é o límite da estrutura que temos. Nós somos 30 equipos, 40 entrenadores, ou 50 ou 60, e non somos profesionais. Entón, tamén implica perder calidade de funcionamiento, de xestión e de adestramento ou non ter a estrutura adecuada ou que funcione da maneira adecuada para poder garantir os mínimos. Complicado manter iso. Bueno, falando da figura de adestrador, unha pregunta clásica, de feito temos aquí que a fai Tono Velo, /, que di, canto hai de adestrador e canto de formador na figura dun adestrador no fútbol base? Como o vedes vos? Que porcentaxe? Eu considérome formador completamente. Igual, ainda agora en senior, eu considérome Adri. Depende do contexto, sobre todo depende do, pero bueno, máis que formador eu te diría en senior xestor de grupo. Vos xestor de grupo? Máis que outra cousa. E na base completamente. Eu creo que hai máis parte de formador, ten que haber moita máis, e se non hai máis parte de formador que adestrador, quizáis non é o sitio adecuado dese adestrador. Ajá. Completamente de acordo. Moita diferencia de adestrar o senior a adestrar os rapaces. No teu caso, por exemplo. Sí, bueno, no meu caso sí. Partindo da base que a miña familia nin me coñece, de cando entrenaba en base, agora cando entreno en senior, hai moita diferencia. Pero bueno, son contextos de fútbol distintos. Eu sí que intento que, sobre todo os entrenadores que entran, eu teño a sorte, sempre o digo, eu empecé hace 9 anos no Ural, e o primeiro equipo que entrenei no Ural foi un Benxamín D. Entrei porque me gustaba o fútbol e a base de interese, de seguir aprendendo e demais, pois mira, pois hoxe podo dicir que entreno o senior do clube e ademais, bueno, pois levo a coordinación do fútbol 8. Pero bueno, xa te digo, sí, é unha diferencia grande. Temos unha pregunta despois, voume adiantar, porque acordeime que nos pregunta que Barsete. Consello para adestradores en experiencia, en plan, en fútbol base. Que erros pode cometer o que decides? Cal é o perfil de adestrador que non pode adestrar en fútbol base? Por exemplo, que berre ou que insulte aos chavales, que eso xa é moi heavy, pero non creo que... O que queira ser adestrador. Sí. Sí. O tes que ser formador, ten que gustar o que faz. Se te ibas a adestrar a fútbol base, pasa moito agora, fai uns anos, non sei se si o título de entrenador prácticamente, igual non recordades, pero antes podía facer calquera de adestrador, puñarme ali e listo. Ahora, bueno, é certo que vaya por diante, que é unha mellora importante, que haya esa formación, que se exisa iso, que estén tal, pero nos levan a un extremo opuesto, que chega xente que quere ser adestrador profesional e se pon no fútbol base, empeza a adestrar e vai a analizar os rivales e que lle pon un vídeo tal e que non sei, que é unha cousa que a min pareceme de tolos. Non o facedes, non? Igual a mellor. Eu non usei unha pizarra na miña vida. Eu tampouco. En base, non a uso case en senior, imagínate no... Claro. Queremos facer cousas en fútbol base que non corresponden á idade que están traballando, non corresponden á situación na que está completamente fora de lugar. É unha pelea constante.
é unha pelea constante, pero o tema tamén é normal, encaixa, non é unha crítica a eses adestradores sacan un título, queren formarse, queren traballar e queren chegar o máis arriba posible, pero no fútbol base é un problema eso. Eu, así, engadindo o que dis, unha recomendación que lle daría aos adestradores que comecen é que non reproduzan as tareas de YouTube. Un clásico de Dígolo de verdade. Ver aí o entrenamento de Guardiola. Porque hai moitos callos e igual non toca reproducir as tareas que ven en YouTube. É un mal endémico do fútbol base tamén. Xa, porque eso tamén, claro, hoxe en día a xente ten moito máis acceso, ao mellor antes tienes que romper ti máis a cabeza para preparar un entreno tal, hoxe en día tras todo. O feito de interesarte por buscar, eso tamén pareceme moi ben, porque parte do eu o fixen. Pero ti, claro, non podes chegar e ver o rondo que fai Guardiola co Manchester City e querer que o faga o teu alevín. E que o faguen igual. Claro, é que non tes a Nico, nin tes a De Bruyne, tes a Pepe, tes a Xose. Claro, pois aí un pouco onde vou con podes aproveitarte desas cousas, pero tens que ter a capacidade suficiente para ser capaz de adaptalo, de pensar de que podes aproveitar dai, que podes trasladar, que podes transferir e que podes dar. Vos consellos. Outra cuestión peliaguda do fútbol base, obviamente, sempre son os pais. Como vedes o tema dos pais? Porque eu sei que hai moitas voces que din que o mellor estaban mellor fora do campo de fútbol. Moitas veces, non? Entrenos e partidos e tal. Vos como vedes o tema dos pais hoxe en día no fútbol base? É complexo, Mellorouse, porque, bueno... Supoño que é un problema endémico en todos os deportes. Xúntase, sempre o digo, xúntanse ao tema dun fillo, que é algo que é moi sensible, e o tema do fútbol, que é unha pasión, que tal, é unha bomba de reloxería. Eu teño mirado casos e casos de persoas que son, e sempre eu digo os adestradores, ademais, cando me veñen, o sea, co pai esta historia que me fixo, que me di, que me tal, e digo, queren matalo, claro, e digo, é unha persona excelente. Seguro que é unha persona excelente, pero se estás juntando isto con outro, tal, e dá isto. Pero se conoces fora de aquí, seguro que é unha persona excelente, normal, pero dentro deste ambiente é unha... Ou non, a mellor é ciento de los facetas. Habrá casos, haberá casos. Son necesarios porque somos que nos traen os nenos a xogar, o sea, hai que ter unha relación con eles de convivencia, por decirlo así, dentro duns límites. Pero bueno, a nós, por exemplo, sí que nos gusta un pouco para evitar logo males maiores. Eu sempre poño o mesmo exemplo nas reunións de antes de empezar os adestramentos e demais, que lles digo, porque sobre todo o comezo das tempadas tes a gran problemática de cando elaboras as plantillas. Ese é o maior punto de conflicto, é o momento no que máis conversacións poden aparecer. Logo durante a temporada, bueno, pode surxir algunha cousa puntual, pero máis. Eu sempre poño o mesmo exemplo. Eu fai pouco fun a unha academia de inglés para mellorar o inglés. E a min fixeron unha proba de nivel para ver onde realmente tiña que empezar. Igual que eu non poño en dúbida o nivel de inglés que me din os profesores, neste caso, eu creo moito tamén na figura do adestrador como incluso un profesor de fútbol, un formador de fútbol. Estamos poñendo en constante dúbida a capacidade e a valoración dos adestradores, que moitas veces non é o sea, é simplemente para beneficiar ao neno, porque se ti pos o neno nun contexto onde el realmente non pode desenvolver mellor as súas características, ao final o estás expoñendo máis. Vaise frustrar. Os nenos teñen que xogar acorde ao seu nivel e a súa etapa de formación. Eu vin casos, en Oural tivemos un caso moi concreto dun xogador que non entrou en fútbol 11, o sea, en fútbol 8 nunca estuvo nas categorías AS, entrou nunha categoría en cadetes e acabou de capitán do xuvenil de División de Honor do Oural. Podes dar o nome? Pois que a min me pillou entrando no clube. Teño un exemplo moi parecido. Agora co nome, a verdade que o buscarei. Vale. Pero sí que o recordo, porque eu empezaba no clube, iba a ver os partidos sempre que podía do xuvenil División de Honor, e comentaronme ese caso dun rapaz que estivo, pois, seguramente ben aconsellado, que
traballou o ritmo que foi crecendo e demais e chegou a... E tiveron a paciencia, E tiveron o a entorno paciencia, tiveron a exacto. paciencia que teñan que ter, a confianza na xente que está traballando. Claro. Nos tuvemos un caso idéntico, que un chaval que non chegou en cadetes. Podes dicir nome... Sí, neste caso saliu ano pasado de Juvenís, Mateo Aguayo, un chaval que está xogando no Gran Peña na terceira división. Sí, sí, sí. Pues ese xogador nunca estuvo nun A nin un B. En cadetes chegou a xogar no A, entrou así un pouco de refilón o seu segundo ano, tal, en juveniles estuvo no C, do C pasou directamente ao A. É que claro, tamén... no A fixo unha temporada espectacular. Está o dilema ese que para o pai sempre o mellor é o seu fillo. Pero bueno, deixemos eso É eso unha aí. xestión complicada. Falábamos de xogadores concretos, seguro que ao longo dos anos vistedes pasar moito talento polas vosas mans incluso. Non sei se nos podedes dar así algo, nomes de futbolistas que pasaron por Ural, polo bueno, Ureca, Valmiñor, que, bueno, sabemos que hai xogadores vos. Non sei. Tiago Alcántara. Tiago Alcántara. Además, Se pegaba un pouquiño, non era mal xogador ese. E que o sufrín. Cascache algunha patada? Non, cascounos el 5. 5 goles? Tiago, Vale, que fueran Tiago patadas. e Rodrigo que estaban naquele equipo. Correcto. Madre mía. Correcto. Non había manera de Tiago non creo que hubiera un xogador dese nivel en Galicia. Daste conta cando ves un futbolista así? Tiago técnicamente era espectacular. Sempre, Espectacular, non era algo que non podías mirar, eu non mirei na vida. É certo que logo tuvemos outros xogadores que tamén penso que non estuveron tan lonxe del como para a distancia que logo tuveron. El chegou a ser unha figura mundial e outros a mellor non chegaron a ser nin profesionales. Claro. Nos tuvemos un chaval que se chama Pedro Vázquez, que xogou no Coruso, que era un xogador espectacular, pero espectacular. As circunstancias non o deixaron chegar ao nivel que eu creo que realmente tiña. Logo nos que xogadores estuvemos por ali, pues, aparte dese que acabamos de nombrar, pues, estuvo Rafiño, irmán de Tiago, Santi Comesaña, que está no Villarreal, foi outro xogador que non sei o de máis identidade de Valmiñor, porque un chaval que xogou hasta Juvenís, os 3 anos de Juvenís xogou no de Valmiñor. Nigrán. Sí. Vivía ao do campo, bueno, ese tuvo toda a súa trayectoria con nós, chegou a onde chegou. Sí, non é o caso máis evidente, quizás o de Lucas Vázquez, que é o máis famoso que pasou polo clube. Logo tivas as plantillas, algunhas de segunda ref e moitas de terceira ref, están plagadas de xogadores Que pasaron. Claro. Sí. Ostras, decíanos ahora que estou pensando, Santirso, por exemplo, de preferente, bebe moito do Ural, pode ser? Bueno, é que o seu adestrador, o Fabio, que lle mando un saludo desde aquí e demais. Estivo aquí, Sí, o sei. Bueno, foi entrenador do Ural moitísimos anos e, bueno, conoce. Ademais, ele está nun proceso, se non recordo mal, creo que foi o ano antes da pandemia o que deixou de formar parte do clube. Claro, esos xogadores que tivo que el coñece de infantís, xa están na etapa senior, claro, ese é o caldo de cultivo perfecto, el os coñece ben. Sí, é un caso moi evidente que temos ali. Se vas a plantilla do Santirso, é raro que haya moitos xogadores que non pasaron polo Ural. Eso é verdad. Nos outro xogador que non me gustaría nombrar, porque outro xogador que sí que ten unha identidade de Valmiñor 100%, que recorreu toda a súa vida. Santi é certo que empezou nun Nigrán, nun club que había en Nigrán, a infantiles, ese club de seguisos, e pasou a Valmiñor. Pero Brais Martínez, que está no Ferrol, é un xogador que empezou con nós desde os seus inicios, unha familia espectacular, un rapaz espectacular, está onde está, sen ser un talento brutal, pero era un chaval cun traballo e cunha fe e cunha voluntad. Pasa polo Londres, sube o Bergantiños, sube o Racing. Espectacular. Espectacular. Sí, a verdade que sí. Bueno, outra cousa importante que se está dando ahora moito no fútbol base é o tema dos representantes. Non sei como vedes a figura de que cada vez haya máis representantes no fútbol base, como opinades deste tema? En concreto son totalmente contrario a eso. Creo que, a ver, ao final, se entende esa figura dun representante como tal, que é o que busca un representante? Como, ao final, o seu traballo. O traballo dos representantes é, sí, aconsellar. Tamén, quero dixer moi claro que depende da etapa, podo entendelo máis ou menos. Eu estou falando no meu caso de etapas moi tempranas de idade. A min costame moito os nenos, o que teñen que facer é divertirse e estudiar. E o demais xa vendrá cando teña que vir.
A min cóstame dar unha opinión. Eu teño moitos amigos representantes, pero é totalmente innecesario. Eles sábeno, pero a realidade nos leva a iso. Cada día captan os rapaces máis tempranos e senón o fastío fallo da lado, e ao final nadie lle pon freo a esta situación. E nos estamos encontrando con representantes que collen a un chaval Benjamín para leválo do Valmiñor ao San Miguel, ou do San Miguel ao Coruso, do Coruso, unha cousa que é un sinsentido tremendo, pero o que penso, o que te ten que por freo a isto é un pai. Correcto. Ten que ter o sentido común suficiente para decir isto non ten nin pés ni cabeza. Claro. Sí entendo a situación dos representantes, entendo hasta que poidan tratar de buscar un vínculo, que poidan tratar de conectar, de estar cerca, de tal, pero máis de iso, o sea, é que é completamente innecesario. Pero a situación que vivimos nos leva a iso. Falaba Adri do tema das clases, de que ten que estudiar. Non sei se tedes algunha relación cos coles, con mirarse vai ben académicamente o rapaz. Nos noso caso sí que interesámonos porque saber a raíz dos adestradores normalmente sí que, bueno, o que se di sempre, ¿no? A ver, que tal va, bueno, interesámonos nese sentido e, lóxicamente, nos como aspectos a ter en conta para unha convocatoria, pois asistir aos entrenamentos, pois, por exemplo, se o neno ten un exame, ten que faltar a adestrar. O primeiro, sen dúbida. Sí, está claro que ten que compaxinar, que a prioridade está aí, pero bueno, repito, o primeiro que ten que ver por iso é un pai. Un pai, unha nai, vamos. Teñen que preocuparse diso. Nos desde o club, evidentemente, todas as facilidades do mundo e todas as preocupacións do mundo por ese aspecto que é o prioritario. Se suspende moito o rapaz xoga? Sí. Sí. Da igual. A limitación, non vamos a ser hipócritas. Hai que ser realista, sí. Hai que ser realista. Esa era a pregunta. Dependerá dos casos. En algún caso, tuve en algún caso diante encima da mesa de un chaval que mal nos estudios, incluso en comportamento no colegio, tal, que a nai quere tomar unha decisión ao pai, respaldámola. Podemos estar de acordo, non estar de acordo, pero vas a respaldala. Pero entrarnos nesas decisións, vas a entrar en contradicións tamén moitas veces, en moitas situacións complicadas. Bastante temos co que temos. Se a decisión é do entrenador é porque o partido cree que non é moi complicado. Vale. Básicamente, se é complicado, o rapaz xoga. Sempre que lle deixen os pais. Claro. Perfecto. Pois pasamos ás preguntas da audiencia. Pasamos ás preguntas da audiencia. Temos por aquí a primeira de Fusti, do noso querido Fusti, que nos pregunta que nivel de análise se utiliza en ligas nacional ou división de honor. Bueno, Liga Nacional no caso do Ural, división de honor. Análisis de imagino que análise de partido, de análisis de nos de rival, vídeos de rival prácticamente entre 0 e 0,1. Unha cousa así. Non son partidario para nada diso, nos traballamos con o noso equipo. Temos unhas nocións básicas do equipo rival, de se máis replegado, menos replegado, se contraatacas, se che apretas, se hai algún xogador destacado, e punto. Análisis de vídeo, non vou a tirarme o moco aquí de que cero completamente. Nos coincidimos nese caso totalmente. Sí, a mellor dir a ver algún partido sí, tal. Claro. Sí. O mítico. Temos outra de Iván Otero que pregunta: como se ven de aquí a uns anos equipos como Ural, Valmiñor con relación a Celta Depor? Estar máis cerca deles, seguir aí facendo un pouco de nutrir de futbolistas a... Eu quero pensar que tamén nós somos equipos necesarios para ese tipo de clubes profesionais, non? Un intermedio, non? Exacto, que somos equipos onde eles tamén ven os xogadores nun contexto no que logo poden sacar tamén as súas propias conclusións. Home, a todos nos gustaría estar máis cerca, porque significa, canto máis cerca estás deles, significa que estás facendo pois relativamente ben as cousas. Pero bueno, creo que nós temos que ter claro que somos clubes destinados á formación e non saírnos moito dese guión. Sí, non é un obxectivo estar máis cerca ou máis longe do Celta, do Depor. O noso obxectivo é traballar ben, que os chavales adestren ben, que os chavales equipos estén ben atendidos. E con iso chegarás ao resultado, levarás onde tal, pero o resultado, xa o di a palabra, é o resultado dun traballo. Traballas e punto, é onde te leve. Sí, señor. Pregúntanos aquí tamén, Dani Franco /3, dinos, queremos salseo, onde cobran máis os adestradores, en Vigo ou na Coruña? Pois deberán de cobrar en Vigo máis, Se digo a verdade, non o sei. Nós temos damos unha compensación de gastos aos adestradores que en ningún caso pagas o que fan, en ningún caso. E non sei a nivel
de outros clubs ou de outras tal, non sei realmente como pode estar iso, non manexo esas cifras. Pero ao final eu creo que é o que distí, é unha cuestión de cubrir os gastos. Eu non creo que ninguén este adestrando no fútbol base porque queira Facerse rico. Exacto. Sí, Estás porque evidentemente eu casi tomaba pregunta polo fútbol aficionado, que é onde realmente dan algúns cartos, Sí, algúns sí. cartos máis, pero no fútbol base, vamos. No Non aficionado- pagas o que non recibes o que bueno, das, pero a ver, sin no duda. aficionado recibes un pouquiño máis de compensación, pero tampouco Sí, te creas que tampouco que non coñezo moi ben esas cifras, pero vamos, que comparado ao fútbol base sí que está un pouco por riba, está pero un pouco por riba. Pero vamos. Pero bueno, para Sí. se fas un petiño durante o ano, unhas vacacións, nadie vive disto, nadie vive disto. Xa. Despois temos unha de Alex Carril, a mellor sonache o nome, Sí, Adri. o coñezo. Ou ten un tocallo por aí ou Adestrador Dural, e que di, son dous en unha como coordinador, que creo que é o máis importante que mellorou a escola dende que estás ti, e outra que porque te comparan con Fernando Vázquez nos banquillos. Bueno, primeiro, a primeira parte creo non creo que teña que contestar esa pregunta, pero digo por qué, porque creo que todos, incluso eu fun adestrador con outros coordinadores e que creo que todos aportaron o seu Un proceso. é un proceso. Entón, eu quizáis o que podo aportar é que como entrenador quizáis demandaba unhas cousas que agora estando no cargo de coordinador, pois podo favorecer máis a que se den, pero seguramente me este deixando outras que outros coordinadores lle daban máis importancia. Eu creo que é un proceso do clube, un clube medianamente ben estruturado como Ural, creo que eso o ten, vamos, podo estar eu, pode estar, pero ademais que non son decisiones unánimes miñas neste caso. Hai unha serie de persoas que traballamos e temos que estar acorde en iso. O de Fernando Vázquez, bueno, a ver, eu son unha persoa moi nerviosa, non? Hai que dicilo así. Por eso digo que os meus pais non me coñecen cando de feito estiveron que levaronse unha desilusión o domingo porque viñeron a verme o partido co senior. Expulsado. Estaba sancionado, eles non o sabían. Claro, foron ali na grada pasando desapercibido e digo, Pasando desapercibido. claro, me di, xa votaron. Na miña casa enteranse de oídas tamén por iso. Claro. Esas cousas. Entón, pero sí que é verdade que he de dicir que son solo goles moi puntuais, pero bueno, as carreriñas na banda na grela son a veces hai veces que son menos frecuente que outras, van función do que gañemos ou non, pero como hai un gol no 90, bueno, de hecho Fernando Vázquez non me chega a min, ni vamos. Por si máis. Sí, señor. Temos tamén unha pregunta para Alex de Alberto Trapero 4, que pasou tamén pola canteira do Valmiñor. Non sei onde está ahora, Un chaval excepcional. Sabadell. No Recre, sí. Sabadell, sí. Sí, verdad. É verdad, certo. Un centralazo. Pregúntanos, Alex, ¿quiénes son los jugadores que más balones robaban en el ejercicio de robos en un minuto? No sé por dónde van os tiros. Probablemente será él. Posiblemente será él. Sei eu, ese ejercicio choran os rapaces cada vez que saben que van a ter ese ejercicio. El pode ser un dos que máis, sí. Era un chaval moi voluntarioso, chaval excepcional. Eu recordo que cando fichou polo Vista Alegre Estudiantil, este que estivo en terceira, bueno, sí, vieito quedar a tolo con él, decía, este vai para arriba, efectivamente. Recre, Sabadell, estivo no Guijuelo. Non era un central, eu dos centrales que recordo non era dos de máis capacidades, un chaval nin moi técnico, nin moi virtuoso, pero era un traballador nato, de concentración de cabeza moi amueblado, moi claro que tiña que facer, moi disciplinado, un chaval excepcional. Supoño. Sí, un tipo duro. Forte, Delgadiño, moi delgado, pero fibroso, un chaval Sí, atlético. tipo De feito, Marousa. eu penso que estudiou tamén Café, esto, docencia de actividades. Seguramente. Me parece que se quedou por aí. Sí. É que claro, tamén hai futbolistas que son menos talentosos, máis voluntarios, pero acaban chegando e seguro que o vedes todos os días. É bastante máis importante. Inculcades. Iso é o que ten que ter para chegar máis arriba. Se non tes iso, se ademais diso tes o talento, fenomenal, pero se tes o talento e non tes todo iso detrás, claro, é difícil. Pasamos ás preguntas clásicas, que estaba aí Alex nervioso por si eran como as da Resistencia. Sí, a ver se iban a ser as de Boncano. Son para contestar así rápido, que eso... Mira, a primeira. Cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, nunha habitación pechada e sen armas? Non sei, expliqueime ben, non? Adri é grande.
Si, Adri... Eu vou facer mención a un amigo meu que comparto con el iso. Eu teño un primeiro minuto no que son letal. Entón, non sei, ponme aí un oso. Eres o máis tocho que Un se oso. dixo aquí, Panda, grizzly. Algún tipo de oso específico? Recién nacido. No, bueno, sí. Por eso tamén deixome un pouco a barba para aparentar aí. Pues barba frondosa. Yo tendría que ser un animal muy lentito para que yo le pueda ganar. Si hay que pelear, yo no gano. Un Corriendo lo perezoso. mejor. Un perezoso. Un perezoso. E a segunda pregunta. A segunda pregunta, equipo, si, de Abelo, polo que non ficharíades nunca, nin de broma. ¿Equipo? Que polo, ao que nunca irías. Que te chamara para traballar, no, aquí non vou estar. Ao Madrid, Alex. No, non teño ningún equipo Ningún que equipo puedas decir. vetado. No. Eu tampouco. Sempre digo o mesmo. A min se mañán eu son socio do Deportivo dende hai moitísimos anos, e dende pequeno e tal, pues me chamo Celta. Vas. Vou de cabeza vivo. Eu non é por deixar portas abertas, porque me pode chamar algún. Eu estuve en toda a vida no Areosa e no Valmiñor. Non teño moitas expectativas de cambiar. Aí estás ben. Pero, sí, son un tipo de proxectos e de cousas fixas. Maravilloso. Pois ata aquí, non, Vieito? A de aquí, pois moitísimas gracias por vir. Esperamos que estuverdes cómodos, tanto Moi como a nós, cómodos, vos ardes moi ben. cómodos. E bueno, unha conversación moi amena, moi interesante para os espectadores. Nunca faláramos desto e imos seguir falando ahora cando vos marchedes vos. Sí. Pero foi fantástico. Eu aprendín un montón que non controlaba moito de fútbol base e coordinación, maravilla. Moitas gracias e enhoraboa polo traballo, polo proxecto que levades. A seguir moitos programas máis. Estaremos ahora máis atentos á base de Ural e Valmiñor. E agora non vos vallades que pasamos, bueno, repaso da xornada non, outra cousa moi interesante. Pois xa marcharon os coordinadores. Benvidos, Eros López, Adrián Mourazos. Que tal estades hoxe despois do parón? Pois moi ben, a verdade é que con moitas ganas de voltar ao chollo. Disfrazáchete. A ver, un disfraz do máis croutreiro da miña vida, porque non tiña ganas de disfrazarme. Tiña un chándal, Ajá. nunha camiseta encima de Eu son do San Pedro, Do San Pedro. de aquí de Santiago, e dixen, pois, pois vou ir de Vicente Maroto. Vicente Maroto. Collín unha caixa de galletas, envolvín en papel film, fixen como se fora un mando, e a vivir. E por que non levaches un mando? Porque non tiña un mando. Digo eu, aquí cutre, joder, mando tampouco. No, a cousa era facelo o máis cute posible. Eso recórdame a un disfraz que usou unha vez un amigo meu que colleu un chándal do seu irmán, puxo unha peluca e dixo que iba de prostituta. Por levar un chándal e unha peluca. Sí. E ti mou disfrazáchete? Non, eu fun a Lanzarote. Ves, che, moreno. Sí, disfraceime, puxeme de bañista, se queres. Sí, señor, disfrutache da Surfero. praia. Sí, señor. Sí. De Mitch Buchanan. Sí, así me chaman. Gustouvos a charla? Ti estabas aí flipando, Gustouche, admitio. Teño que admitilo, sí que me gustou, encantoume. Creo que, bueno, darlle visibilidade a este fútbol menos visible, se pode dicir, é importante. E facelo da man de dúas personalidades que representan, pois, creo que valores importantes. Sempre é bonito aprender desta xente. É que son dúas canteiras de base míticas, eu non sei vos, pero, o sea, despois de Celta D, por canteiras inferiores, o mellor metes por aí no mismo escalón ao Pabellón de Ourense, e algunha máis, pero Ural e Valmiñor, topísimas. E hai unha cousa importante, o sea, esta charla non é solo para fútbol base, porque moitísimas das cousas que se contaron aquí son extrapolables a calqueira deporte en idades de formación. Sí, claro, ao final estás falando de que a élite, pero antes desa élite hai que formar a un xogador, a unha persona, mellor dito, e esta xente, no traballo que fan é importantísimo. Sabedes que hai antes, justamente antes da élite? A división de honra juvenil. Ti dis que é un... Eso é base ou non é base? Ti dis que eso é elite ou non é elite? Bueno, fora de cámaras falamos que prácticamente está a cabalo entre as dúas cousas. Unha pregunta que vos fago aquí, para un pouco ver como pensades. En que momento da formación pensades que xa hai que darlle unha importancia a ganar ou perder? Naturalmente, en Juvenil División de Honor sí, pero... Naturalmente, por que? Bueno, Porque ao final hai unha competitividade.
Pero Moito. situades Ou que ese vaise de punto formador, antes, en División de Honor, ou non o situades directamente? Eu creo, Como el. como eles, o sea, eu aparte de cando fui un entrenador, entrei infantiles, cadetes, juvenis, olivins, tal. E creo que o cambio de cando empezas a falar cos rapaces e empezas a dicir este fútbol, este podes dar un pouco máis, e que se ten que facer tal, Cadetes. a partir de cadetes, eu diría. Se ten 16 anos, 15. Ti como Eu é ves, o sea, aparte pareceme que é necesario tamén que chegue un punto que os rapaces tens que aprender a competir tamén. Exactamente. Exactamente. Pero non é o mismo, para min, poñerse punto nun cadete honor que nun cadete local. Pero Sí, claro, bueno. ti pregunta aos chavales de cadete local se queren ganar. Pregunta aos chavales de cadete de división de honor se queren ganar todos, seguro, en cadetes xa. Evidentemente, pero... Queren competir xa posiblemente. Eu vexo, sabes? Vexo, se eu en infantil son máis nenos. Pois onde penso que sí que compiten, como falábamos de División de Honra, Mou, ti creo que estás de acordo, e por eso fixemos un pouco, pois, 2 onces ideais dos futbolistas máis talentosos da División de Honra juvenil, dos galegos, que son 8. E hai que dicir unha cousa. Sí. Quedaron fora máis dos que están dentro. Ai, sí, é Vale. que fixemos unha labor de selección, falamos con moita xente, e cuidado, Cuidado cuidado con... con... ardendo o teléfono. Sí, pero saíron 2 equipazos. Sí, a Entón, verdade que sí. hai que recordar aos equipos que están en División de Honra, que Pois son... sí, somos, vale, o grupo 1 de División de Honra, que é no que se encadran os galegos, son 16 equipos. Cantabria, Asturias, Galicia. Galicia ten 8 equipos, vale? Entonces estaría o Deportivo, o Compostela, o Arousa, O Montañeros. o Montañeros, e ese puxémoslle bloque norte. Sabemos que o Arousa non sería bloque norte, pero quedaríanos descompensado. Entonces, para facer así, fixemos 4 contra 4. Efectivamente. Liga E no... divisoria en Arousa. Sí. Eso é, o Ecuador galego. E despois temos Estamos de Arzúa ahora mesmo rabiando. No, pois os de Melide, este sendo de Melide. De Melide os dous. tamén. Este sendo de Melide. os Eso é dous. antes de Ulla e non hai ningunha O dúbida. centro do mundo é Melide. E despois temos polo sur o Choco, o Pontevedra, o Valmiñor e o Celta de Vigo. Perfecto, pois empezamos co grupo norte. Quen está? Porque utilizamos un esquema 3-5-2, pode ser? Utilizamos un esquema, bueno, Un pouco libre. sí, Veña. bastante. Os xogadores son moi creativos tamén. Exacto, Pues, non exacto. queremos tampouco... Libre interpretación Fútbol, do consumidor. exacto. Fútbol total. Que esquema dixeche, perdón? 3-5-2. O sea que ti non eres partícipe de incluir os porteiros nos esquemas, non? Un 3-5-2. Quen é o porteiro do equipo norte, Mou? Pois o porteiro do equipo norte non pode ser outro que o porteiro titular da selección galega, Sí. Anxo Regueiro, porteiro do Deportivo. Moi bo porteiro. Creo que, bueno, pues un tipo de garantías, unha planta, digamos, considerable e bueno. creo que 12 partidos xogados, 12 goles en contra. Un Sí, por partido de... teñen unha mítica de que rotan na portería, pero Anxo Regueiro que consideramos que é mellor, entón metimos a Anxo Regueiro. Despois temos unha especie de línea de 3 con, bueno, central dereito e central esquerdo, vale? Sí. Central, polémica porque non é central, sei que non é central, pero puxo no central porque creo que ten unhas condicións importantes para ser central. Aventúrome a decir que acabará sendo central. É un animal este tío. É un animal, é xuvenil de primeiro ano, internacional absoluto con Puerto Rico. Nachito. Falamos de Nacho Antonetti, velo adestrar é unha delicia, todo o que choca contra el Caio Chan. E Como che gusta, eso. Sí, é un tío moi contundente, xogo aéreo, poderoso, ten moito por pulir, pero é moi novo para facelo. E ese é o meu central. Bregando aí no medio do campo Xa pode ser contundente porque seguro que nas pachangas da casa con Leandro, con Leandro. Irmão de Leandro Antonetti. É pivote. Pivote, Xa hai o que sei, decilo. xa o sei. Defensor dereito, lateral dereito temos a Iván Varela Lueiro, do Arousa. Lueiro, Lueiro, sí. porque hai dous. Sí, hai outro Iván Varela no equipo. Pero bueno, É un bon xogador tamén, pero Iván Varela Lueiro, se non me equivoco, pasa por a ex do Bertamiráns. Estivo moitos anos no Bertamiráns e, bueno, está facendo... leva 2 goles, non? Na división de honra. Correcto. Creo Ele recordar. está xogando bastante ben. Entón metimos aí a Iván Varela Lueiro, do Arousa. Despois, bueno, lateral, central esquerdo, fixemos unha especie de trampa, agora vos decataredes, porque metimos a Jorge Sálamo, que xa non está actualmente no Compostela, está no Celta, concretamente no Juvenil B, tema contractual de ficha por número de partidos, non pode xogar en división de honra, pero bueno, sí que o primeiro tramo da tempada fixo no Compos na división de honra e creo que é o central Sí. Que xogaba máis no Compos, de central ou de lateral? de central esquerdo. Non o pasa a nadie ese tío, Non é eso, é que con pelota Sí, É que é moi bo... co- Internacional.
interpreta... A mí o que máis me chamou a atención del, que dis que ten moi bon pé, eso é unha obviedade, sacando o balón é un escándalo, pero os tempos que manexa de cando ten que dar ese toque, cando non, non é un tío corpulento e defensivamente choca no momento xusto, desequilibra o rival no momento xusto. Listo. Moi intelixente, a min parece un xogadorazo, creo que vai chegar alto. Vale. Está dicindo aí Dari que a quen temos que mencionar, Dari? Volve decir ti. Samu Fernández, xogador do Depor. Moi bo, non? É que claro, non podíamos facer o equipo todo do Depor. Pero Samu Fernández é un gran futbolista, e dio Darío que sabe moito de fútbol. Moito de fútbol. Moito. Bueno, pasamos ao medio campo xa que temos a Samu Vázquez. Non a Samu Fernández, pero si a Samu Vázquez. 5 goles, futbolista do Montañeros, Montañeiros. ex do Depor. Bueno, Samu Vázquez pois merece entrar neste 11. Pois mira, é unha pregunta que se nos quedou no tinteiro, non? Acaba de decir, ex do Depor xoga no Montañeros, pois cando falamos do proceso de captación destes clubes, probablemente haxa a inversa, non? Que o que se cai do Deportivo e do Celta, pois seguro que recai aquí nestes. Quen outro MC Mou, porque é bastante bon este chaval. Sí, ten ademais moi boa pinta, estamos a falar de Lucas Castro, ex do Arousa en cadetes, 14 goles leva na división de honra. Medio punta, moita calidad. Curioso que o Depor ficha pescar no Arousa. Sí, pero non pesca levaron bastante, de feito. Sí. Hai un par Sí, de porque o futbolistas- Arousa é o Ecuador de Galicia e tira por norte. Sí, poderían tirar por sur tamén. De feito, pasa, pero... Non sei se habrá... Bueno, non sei. Convenio? No. No, digo, non sei que relación habrá entre Arousa e o Celta. Recordo fallanos, un futbolista actual do Estradense, Raúl Martiñán, estaba no Arousa, foi para o Depor. Estivo naquele Depor. Sí, no, é que sí que hai bastante... Sí, A ver, bastante ao final, tráfico entre Arousa. Xente que, pues mira, mismo do Gran Peña, Bastante Ribera, tráfico. tal, foron estando Arousa. Bueno, imos falar agora do noso MCO, outra trampa. Non somos uns tramposos, tío, porque Iker Gil é dianteiro centro. Dis? Dianteiro centro. Sí, bueno, pero Segundo méteme. dianteiro. É un media punta talentoso tamén, se É quere. dianteiro centro Iker, é un Dalle. xogadorazo, xogador do Compos, ver adestrar é outro espectáculo, debutou Con Luisito. con Luisito porque xa debutara antes, tivo unha ocasión moi clara, estivo a piques de conseguir o gol, Ten gol, de feito. ten moito gol, a min pareceme un dianteiro top, moi móvil, moi hábil, moi rápido, incómodo. E de extremo esquerdo temos un futbolista outra vez do Monta, que é Nico Mosquera. Nico Mosquera, pois, un futbolista moi rápido, moi intenso, e tamén ten gol. Non sei cantos leva, é do 2006, é dicir, está en último ano, pero non leva goles, Eu creo que leva como 6, 7, Bueno. non me quero columpiar, pero... Dos mellores do Monta. Xunto co outro extremo, que non mencionamos, que é Diego Enjamio, curiosamente. Pero bueno. Landei. Non, ese é do Choco. Ah, vale. Pero quen está de extremo dereito? Que aquí tamén fixemos trampa. Este é unha debilidade do meu compañeiro Cabo, así que deixoche que... Joder. Pedro Bouzada. Sí. Do 2007, lateral esquerdo, pode ser, e agora está como vai un pouco sobrado, pois xoga un pouco de extremo, leva 8 goles, debutou co Arousa, non sei se vos sona un que marcara en Barbadás, que que marcou salira no Barbadás. 90 e marcara o gol da vitoria. Pois é Pedro Bouzada, ten moitos xa minutos co primeiro equipo, en división de honra pois está saindo, ex do Depor, se non me equivoco, e nada, no, perdón, ex do Celta, que falábamos antes con Alex, de feito. Aproveitar as oportunidades, porque además creo que fora cando o Arousa estaba peor de temas lesións. Sí. Entrar e bicar o santo. E despois completamos cos dous dianteiros. Temos dous grandes dianteiros, dous xogadores con moito gol, Rubén Fernández, pichichi da categoría, creo que leva 20 goles, se non me equivoco. Moitos. O de Caldas de Reis é un De Caldas de Reis. É un depredador. Aparte é un tipo que a min gustame esta fisionomía de xogador que Xogo de costas, sí, non parece futbolista. De Caldas de Reis, de onde saleu este chaval, logo? Pois non. Caldas Arousa estaba ao lado, Pois Non sei se Tamén, a saliu ver do se vai Arousa. tamén Pode sair do ser, Arousa. Pero Claro. tiraba a parte norte. Sí, Claro. porque o que decimos nós. E para completar o equipo temos a outro do Arousa, Alex Seijo, un goleador. Era un Alex Geijo. No, un goleador absoluto, leva un gol por partido. Solo xogou 11, non sei se é porque o ficharon, é que non o teño controlado, se ficharon de algún sitio, Leva- se estivo lesionado, 11 partidos, 11 goles. Tiñamos que meter. Nada mal. No Arousa. Arousa. Cortita e al pie. Fácil, e aí que así quedaría o noso equipo. Pasamos ao sur, que é o que vai competir contra o norte, e na portería pois está o porteiro do Choco. Antón. Dixéronos que era un porteiro bestial, con moi boa planta, moi seguro. Díxonoslo, bueno, estivemos falando con fontes moi cercanas a este equipo de división do Enredo Choco. Entón, Antón porteiro. Aparte coincidía
Coincidía xente Sí, neste nome, sí, Antón. Non o controlo moito. Por pero- algo será. O Choco, Vale. que é un equipo que sufre nesta categoría, pero que leva moi poucos goles encaixados. Sorprende. Dá moito mérito o choco este aí. Sí. verdade que sí. E saca xogadores, tío. Saca e saca e saca. Central. Por central, xogamos con Hugo Taboas, central do Pontevedra. Tes por aí o Pontevedra? Porque Temos o Pontevedra, eu claro que perdino. temos. Hugo Taboas é un central do 2006, último ano, e xa debutou na preferente co Choco o ano pasado. Ele está xogando no Pontevedra, División de Honra. É máis 1,92. É máis alto, 1,92. é máis alto que a min. Titularísimo. Por aí, anda camín. Xogou todo. É o que... É camito, ben. É que ti tamén. É que a min tamén debe ser un bigardo. Sí, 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 tal sí. Para debutar en preferente o ano pasado. Eu creo que andamos a pre el, yo. Sí, señor. Pois mira, despois... Encima do 2006 ainda pode crecer un pouco. Sí, sí. Temos outra trampa porque teñamos de lateral dereito, pero realmente un central tamén é Bouzada, futbolista do Valmiñor, e comentounos antes tamén aquí Alex que era moi bo futbolista, que merecía estar no 11, que é un líder no vestiario. Pois metemos a Bouzada que xoga todo, un traballador, Por suposto. Sí, cunha saída de balón moi depurada, dixo que era un escándalo. Sí, sí. Non te rías, Ah, de sí. Bouzada, vale? No. Dixo que era escandaloso, así Sí. que, pois, Bouzada. Ollo o lateral esquerdo que temos un tipo mediático, Joaquín do Choco, Joaquín López. Tío, eu perdín o Choco, non sei. Mira, Redondela. che vos digo que se apellida López, está relacionado con un futbolista do Celta. De Ten algo que ver con Eros López, non? No, con Eros López. Un así estrela emerxente. Ah, Fer López. Sí, señor. Pois mirade, xa debutou este lateral esquerdo, irmão de Fer López, xa debutou con Félix, sendo de segundo ano, debutou no primeiro equipo do Choco, e cumple moito de lateral esquerdo, a verdade, en División de Honra. Leva creo que bastantes, 2 goles para ser lateral, está bastante ben. Que opinades de Joaquín? Ben? Ben. Será mellor que o irmão? Con que sexa non metade creo. do gol. Sí. Que non creo. Non entres en comparacións. Somos Eh, dioses. A ver, sabes? además, Pasamos a medio. un xoga arriba e outro é lateral. O sea, Pasamos a non hai- medio. Vou vos falar dun rapaz que puiden ver en directo, que é Iker Rodríguez, capitán do Valmiñor, precisamente. Eu a verdade que quedei Extasiado. bastante sorprendido con este rapaz. Físicamente a verdade que non o ves que se coma a nadie, e é unha liga na que o ritmo é altísimo, pero cando xoga, eres capaz de xogar en menos toques cos demais, tamén se nota. E el un auténtico timón, a proposta do Valmiñor exige eso tamén. Encántame. 4 goles, se non me equivoco, e xogadorazo. Capitán, non? Capitán. Moi ben. Para completar este medio do campo, bueno, temos 2 futbolistas, un que me encanta, Mateo Sobral, primeiro ano de xuvenil, titularísimo no Celta de División de Honra. Como ben dio o seu apelido, non? Sobrao, o sea, Mateo Sobral, e selección española sub-16. Este tío, 6 goles, casi 2000 minutos, hai que andar con cuidado con este, Outro bon centrocampista do Celta. Sí, é que non parades de E sacar. ao final en División de Norte, bueno, hai chavales tamén moi novos porque hai moitos de último ano e segundo que xa están no Celta B. Correcto. É que a houbo arrastres. política do Celta dende hai uns anos é a de promocionar a 3 xogadores por xeración. 5 Cinco. xogadores. Por 5 xogadores, pensei que eran menos. 5 xogadores por xeración ao equipo superior, é dicir, un rapaz de 13 anos que sexa infantil B, vai co A, os do A cadete B, así sucesivamente, hasta Xuvenil A, Celta B. Sí, señor. E primeiro equipo, polo que se está vendo. É o que hai que facer ao final. A receta do éxito, O mellor do ao mellor. final. Xa falaremos despois do Celta, porque cuidado. Que máis temos por aí? Outro mediocentro que completa este tribote espectacular. Pois toca Dani Landesa, non? Moito xogador do Choco, Ex do Areosa, xogador do Choco actual, último ano. Comentáronme que era un centrocampista con moito recorrido, que abarca moito campo e que ten boa saída de balón. Dixéronnos que do máis destacado do Choco, se non o mellor, pois dos mellores. Con Antón, non? Correcto. E pasamos ao extremo dereito que temos a André López, tamén do Valmiñor. E ollo, hai que comentar que André, gustalle moito Mou, e o ano pasado debutou ca U de Ourense en terceira división. Sí, teño que confesar que André tamén o vin en directo, só un partido. Trouche polos ollos. Sí, porque, bueno, é o que falaba agora pouco con Alex, non? Que é un rapazo que probablemente o contexto de un partido aberto... No, todo o contrario. Un partido aberto no que se poida xogar, no que haya así esos espacios, ele é capaz, porque técnicamente é moi depurado, ten moi bo pé de marcar a diferencia. Que se complica un pouco noutras circunstancias? Sí, pero bueno, ninguén. A ti gustouche ninguén é moito. perfecto. Por A mí eso, encantoume. E logo este rapaz estaba ano pasado na Udo. Na Udo e fichou juvenil. polo Valmiñor. Claro. Hai que decir unha A xogar cousa. División de Honra. Inda que a Udo
ainda non este en División de Honra, que me José. parece que están peleando polo ascenso Peleando, en pero bueno, Nacional. vai moito que roer ainda. Sí, porque creo que hai 4 equipos moi igualados. Están sacando a moitos chavales para xogar para estar convocados co primeiro equipo, entrenando. José, a min Sí, gusta de feito é máis probable que ascenda o Pabellón, se non me equivoco, non? Que outro. Andan aí. O pabellón andan anda aí. sempre aí. Hombre. Sí, De André, comentar que a min recordoume a Guti. Perfecto, pois mira, non é mala comparación. De extremo esquerdo fixemos outra trampa e vai falar Moudel porque é Dani Noia, futbolista do Celta, pero con pasado no Compos. Coméntanos un pouco de Dani Noia e por que o metes aí, de extremo de esquerdo. Pois mira, é trampa, meto é trampa. Sí, Dani Noia é un xogador que marca as diferencias dentro, non? Ese incluso de medio centro podería xogar de media punta, de extremo esquerdo. Creo que todo o que sexa tirar cara ao sector central do campo é diferencial, porque estes xogadores que teñen un radar que saben por onde lles veñen 360, el ten esa capacidade e bueno, como queríamos meter, porque creo que debe estar aquí, titularísimo no Celta, xoga absolutamente todo. Este partido non xogou porque foi convocado co B, ainda que non xogou. Dentro, quero dicir, de fora hacia dentro, a perna dereita é a súa hábil. Creo que Dani Noia, o de Dubra que saque xogadorazo sempre, non sei como. Pois verdade que sí, a fieiteira. Sí, pois tiña que Pa estar dentro, aquí. perfecto. E para axudarlle vai estar unha doble punta con Miguel Conde, que leva 17 goles Xogadorazo, en 17 partidos en División de Honra. Podería estar 16. co Fortuna. 16 partidos, bueno, Sí, pois sí. mira, pois xogou xa co Fortuna, 19 aniños, Foi convocado o primeiro equipo, creo, non? Pois xa ves. Co primeiro? Convocado, creo que sí. Sí, imagino que sí. o mellor iría en Copa. Sí, Un cadete solo, tamén non iría co primeiro equipo. un cadete tamén iría como primeiro equipo. E para rematar temos a un futbolista do Pontevedra, que é Adrián Gómez, moi bo dianteiro, 15 goliños, creo que leva na categoría. Para ser o Pontevedra, pois está moi ben, porque son 36 goles do Pontevedra, 15 levan a firma de Adrián Gómez. E así pechamos o... É de segundo ano. Ese é un dato o Jeremai, Totalmente diferencial. Sí. Así que se quedan os nosos equipos. Non sei, deixade nos comentarios cal credes que é mellor, quen nos faltou, porque faltaronos moitos, Moitísimo, seguramente. Pero bueno, aí quedan. Eu penso que estivo ben a labor. E tamén chavales que ao mellor son en Nacional ou noutras categorías que hai que Correcto, meterles un olliño. Ese era un requisito, igual que bueno, os que están nos filiales, non? Sí. Así a Sí. bote pronto veñesme varios nombres que tampouco entraron aquí. E tanto. Pero Deixáronos un montón de comentarios os furiños, de cracks absolutos. É complicado que non tamén, podemos ao meter. final son moitos rapaces. Nós somos tamén de respectivas zonas, ao final tampouco controlas tan ben a base de, eu sei, de Redondela. por exemplo, da zona de Ourense, o mellor. Claro. Sí. Pero bueno, aí queda eso. E Ahora, agora O que está claro, perdón, é que temos un nivel na base Espectacular. Sí, espectacular. moi alto. Espectacular. sí, Todos os chavales galegos que non están en Galicia xogando. efectivamente. Sí. Que hai bastantes. Un, por Porque- exemplo, o fillo de Alex Villar, que xoga no Barça. Pedro Villar. Pedro Villar. Por certo, que din eu de que vamos volver a facer a selección galega, non? Creo, este ano. Sí, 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 dixo Pablo Prieto que Pablo que Prieto. quería. Unha personalidade Hai nivel, hai interesante, nivel. Pablo Prieto. Hai que seguir con... Non diremos máis. Sí. Imos ir co Celta. Imos facer o repaso da xornada porque o Celta gañou 2-1 o Leganés remontando. Hai ilusión en Balaídos, moita ilusión. Como non Como vai haber ilusión? o vivistes vos, rapaces, e credes, vamos falar outra vez desa posibilidade de que entren a Europa porque estas últimas 2 semanas puntuando tanto en Girona e gañando na casa. A ver, para empezar, foi dos peores partidos do Celta en Balaídos. Sí, e aínda E sacáchelo. Que isto hai nada, non o facías. Eso xa para empezar. Logo, a partir de aí, increíble ese último tramo da primeira parte salindo á contra. Borja Iglesias fixo un partido espectacular. O Panda, Espectacular. Bo mullet. Leva varios. Leva un Sí. mullet. A min gustame sempre. moi A xente canto. fala mal dela, a min gustame. Traballo Tío moitísimo. pouco recoñecido. É que traballo moitísimo. Claro. Ten moito traballo. A xente ve o que ve. E a partir de aí, pois mira, eu vexo que do séptimo ao 14º hai 5 puntos. E o Celta está a un punto do séptimo, que che aseguraría a plaza europea, e a 8 da Champions. Hai 4 Si un quinto hai 4 puesto. puntos ceros porque o do Girona non está actualizado. Ai, claro, é verdad. Vexo un Celta moi serio que pode facer grandes cousas, A verdade, o sea,
É que estáse confirmando e cada vez máis hai mellora fora da casa, na casa ganas, aínda que xogues mal, eso é de equipo A parte do de equipo está loitar. o equipo é moi serio. Pero credes que Nas xogou mal o áreas. Celta? Non o sei, non Pa considero. mí non é que xogara mal. Non é que xogou mal, pero sí que non foi o de outros días. A ver, o que pasa non, que para min ten partidos moito mellores. Recordade que o Celta perde 0-3 en A ver, 3-0 claro, contra o tampouco Leganés. Pero en Balaídos para min probablemente foi, non sei se o peor, pero un dos peores seguro. Di moito que aínda si gañes. Sí, claro, é que a ver, ao final tamén estas alturas de liga todos os equipos apretan moitísimo, eu que sei, o Leganés tamén propón o que propón, é complicado tamén, non sei. É tal como se puxo o partido, a mí me parece, é o que decía Eros, que os anos anteriores estes partidos non se sacaban. A mí non se sacaban. non me Agora disgustou. sacouse ben, pudose ganar por máis incluso na segunda parte, se pudo marcar algún gol, máis. O anulado ese de Sí, por Orella exemplo. e tal. O sea, para min ben. Tamén Juan Cruz puido Sí, marcar ou poñer un centro para un gol. O sea, ao final o partido sí que estuvo moi, para min, que case ao mellor un pouquiño máis de empate, porque a segunda parte do Leganés sí que é moi boa. O que pasa é que, bueno, ao final o Celta eu creo que todos os partidos van ser así un pouco, sabes? Ao final non vas ir tampouco, é moi raro ir sobrado. A ver, esta semana en Valladolid, Oye. Sí, porque, a ver, cheira aceltada. Sí, sí que cheira aceltada. Pero bueno, aquí sí que imos ver no de Valladolid, sí que imos ver porque se hai algún equipo que pode revivir ao Valladolid, é o Celta. Eu non quero gafar a Agora imos ver ninguén. tamén. Non quero gafar a ninguén, pero eu creo que das celtadas hai que irse esquecendo. O equipo ten argumentos para facelo ben, están demostrando. Non quero gafar a nadie, tío. No, por suposto. Non vale gafar. Por suposto, eu dixen que o Celta dos 39 puntos que quedaban iba a facer 25, van 3. Sí, sí. E No, van 4, No, desde que o dixen van 3, non? No, porque Van 4, empataron van en Girona. catro. Van mataron 4. Girona, sí. Claro, que igual me quedei corto, van facer máis. Bueno. Non vexo celtadas posibles, a verdade. Sí que tedes razón que o partido de Valladolid vai ser moi É un partido importante. complicado, moi Sí, sí. complicado. Eu creo que é importante, moi Porque eu importante. creo que para o Valladolid sábeno é a última bala. Sí, eu creo que sí. Eu creo que se perden baixan. Xa non teñen balas. Xa non teñen balas. Acabou o cargador hai moito tempo. Pois nada, pasamos a segunda división porque queremos falar de outro que ao mellor tamén quedou sen balas. Deportivo 1, Córdoba 1, gol de Zaca e Granada 3, Racing Ferrol 0. Imos falar en chave, imos falar do moi pouquiño do Racing de Ferrol porque xa quedou de falar a semana pasada, non cambiaron as cousas, en 2 semanas perderon todo o que xogaron. E a situación do Racing é a que é, non sei como a vedes, é moi complicado. Falábamos onte Mouma e Seu, como sacas adiante cando parece que xa estás descendido, como xogas os partidos que quedan de Liga. Xa tens que planificar a tempada que ven ou sigues loitando un pouquiño, vos como vedes? A ver, É moi difícil. eu creo que individualmente todos os xogadores ao final queren mostrar que estás no fútbol profesional, ainda que só sexa por eso, sabes? Porque te ven xogando en segunda división para seguir un ano máis en segunda, se non é no Racing, pois no outro sitio. Eu creo que nese aspecto tampouco hai demasiado problema. O problema que se deixe de competir é así, pero sí que o equipo está fatal. Sí. A ver, eu a diferencia que lle vexo, pois falábamos antes do Valladolid, é que o Valladolid ao mellor ganando 2 partidos de repente ao tonto Olvídate. No, porque está moi igualada esa zona. Olvídate. E son moi malos, Sí. Ser son moi malos. Hai unha cousa moi importante que é o contexto e é a xente, e o ambiente que hai. E o ambiente acaba con Sí. todo. E en Ferrol pasa 3/4 do mismo, para min. No, e aparte que non hai nivel para manter a categoría. Eu xa desde o principio de Liga se vía co equipo que lle gustaba moitísimo marcar gols. Moitísimo. E agora moitísimo. recíbelos Ao final, tamén, claro, pois, ao é principio complicado. ainda eran sólidos, bueno, iban sacando os partidos, pero aquí, se non marcas. Ao final é que xa é moita distancia, son 14 puntos coa salvación. Máximo goleador creo que é Jauregui, non? Xa ves. 5 goles son 6, claro. Empezou moi ben, pero nada. E todo isto, ademais, nunha categoría onde é moi difícil ganar. Sí. Moi difícil. Xa. O caso contrario, el Dense. Pero bueno, deixamos aí entón a segunda división co Deportivo na metade da táboa. Con Oltre, Con Oltra. Está Oltra. Fichou Oltre que é a verdad. historia. Sí, señor. O de por mitade de táboa, que cuidado co Deportivo que aínda se mete en playoff, forzando moito máquina. Pasamos a primeira. Eu xa dixo, non quero gafar a nadie, pero como se metan en playoffs, sube. Pasamos a primeira ref. Son 10 puntos. Onde non imos falar moito, por qué? Porque houve unha xornada desastrosa. O Baracaldo 3, Lugo 2, doblete de Jerry a Frillé. Ollo con a Frillé, Sí, lesionouse. Pero bueno, doblete. Chia, chia. Xogou Cacharrón Deportivo. Air Fryer lesionouse. Xogou cachorro. Parou un penalti. Sí, correcto. Andorra 2, Celta Fortuna 0, Real Unión 1, Arenteiro 0 e Ponferradina 2, Ourense Club de Fútbol 0. O Lugo en descenso. Que xornadilla, sí. Que xornada máis
mala dos galegos, Sí, Pero bueno, pero eu creo que hai cousas a salientar. O Celta xogou moi ben, como sempre, o Arenteiro xogou moi ben, como sempre, e o Ourense xogou moi ben, como sempre. Yo Lugo xogou. O Lugo non o vin, entonces... Primeira parte onde se van con un 2. Sí, eso o sí. Lugo sí que mereceu polo menos puntuar. Expulsan a Yayo, non? Hai un gol, expulsión de Yayo clarísima. Pero hai un gol do Baracaldo que está en claro fuera de juego. Sí. Que bonito é que se equivoque un árbitro e non veña ao bar tocar as cousas. Sí. Mira, amante do fútbol bello. Pero Sí, estou enfadado co bar. o como sempre. Lugo O Lugo pinta mal. sí, moi ben. Sí, ten mala pinta, sí. Pero bueno. O Celta foi un animalado tamén, que na primeira parte non marcaron un gol o Celta e Sí, clave increíble, ese Celta Bueno. Fortuna Lugo do mércores que vai. Pois veremos que pasa. Pasamos a segunda ref, onde pasaron cousas tamén. Valladolid Promesas 2, Coruxo 0. Fabril 0, Rayo Cantabria 1. Condenamos dende aquí os insultos racistas e apoiamos a Mané do Deportivo. Como se chamaba o que insultou? Diego Fuentes, creo. Ah, sí, que ten un pinta de pim-pim. Sí, eu vin o partido e estaba vendo e dixen, Eu tamén o vi un partido. Real Ávila 0, Bergantiños 1. Unha vez máis, Cristian Moreno, que ten un martillo na cabeza. Unha vez máis, balón parado. Sí. Compos 1, Real Avilés Industrial 1, gol de Manu Rivas, debutou Luisito na casa. Putada no 96, Sí, quentouse Luis, E Pontevedra, Pontevedra 1, Guijuelo 0. Recupera o liderado o Pontevedra. Aquí tamén hai que comentar que tamén recibiu insultos racistas, según comentou Bergantiños, Omar Sí. en Ávila, así que, bueno, unha vez máis, cousas lamentables que ocurren O por aí. a lacra do racismo marche dos estadios de fútbol e da sociedade en xeral. Correcto, Jairos. Está complicado de momento. Sí. Pasamos á terceira ref. A terceira ref, o partidazo da xornada. Quen quere facer Unha a pregunta, perdón. Cando se xoga o Fabril Campos? É pronto, Mércores que ven. Sí, non? A Marcos que ven tamén. Sí. Mércores que ven xoganse os que se suspenderon de primeira e segunda federación polo temporal. Facemos porra deste derbi do Fabril Campos. Ainda queda. Ainda Sí, temos no, un programa. Ainda temos un programa. Ímola facer, xa está. Buf, é un partido... Eu vou de último. Pero ainda queda. Fabril Campos, non? Casa do Fabril. No. No, é aquí. En Santiago. É aquí. É na casa. Vou ir velo. 2-1. Eu se podo. 2-1. 2-1. Vale. Gano Compostela, non? Sí. Vale. Eu digo 3-0 e golpe na mesa histórico. Vale. 1-1. 1-1. No 96 tamén. No. Pobre Luis. No, Cuidado, dalle mira, un infarto, marca o vamos. Compostela no 93. Pois eu irei e direi como quedan. Vale. Non se molla, non se Pasamos molla. á terceira ref, o partidazo. Arousa 3, Atlético Arteixo 3. Moita polémica. Adri Otero, Fer Gordo e David Rojo, marcou goles con parada. José Rivera, un de medio campo, Sí, e outro de penalti. Polémica, pois acabou con 9 Arousa, pitáronse penaltis, que Un hou raros. gol anulado que... Sí. Pero bueno. E remontaron con 9, Sí. Sí. Barbadas 1, Alondras 2, doblete de Abel Martínez, espectacular, e gol para recortar distancias de Gavi. Silva 1, Sarriana 1, Miguel Fiuza e Alex Boedo dende os 11 metros, que bo é Boedo. Estradense 2, Viveiro 0, que bo é Purrúa, gol de Purrúa, gol de Raúl Gómez. Que mala Da pinta por ten o rúa a Viveiro. tope. Ten moi mala pinta o Viveiro, correcto. Eu cascos, Sí, pode ser. Se quita mala pinta. Sí. Gran Peña 3, Noia 3, outro partidazo, goles de Amin Mustafa, Julius e Capelo, remontou o Noia con doblete de Marcos Piñeiro e un de Izan. Quitou, de feito, anulan un gol moi legal do Noia, de Hugo Losada. Coñecedes a Izan este? Sí, xogou no Arzúa Encima ex de Hugo Losada. Ah. Es do Conxo, Foi- se non me equivoco. Entrenei nuevo. Sin voltereta quedamos. Foi demasiado legal o gol. Sí, flipas. Somozas 1, Racing Vilalbés 3, gol de Juan Cambón, pero 0-3 iba o Vilalbés con doblete de Cañi e Antoni. E Boiro 5. Anthony. Polvorín, Boiro 5, Polvorín 0, Cascoulle Pedrosa 3 ao Polvorín con goles de Sila e Mario Prol tamén. 4-0 en media hora. Sí, señor, Valladares 0, U de Ourense 4, moi serio aquí os de Borja Fernández con hat-trick de Gastón Cellerino e o Siam. Que iba a decir cando veu po Celta ese tío. Sí, e Vilalonga Betanzos aprazado polo tempo. Alerta naranxa. Sí. En Milalonga, mal tempo, en Milalonga. Alerta laranxa, se non nos equivocamos. Suspendéronse as actividades. Era o sábado. Pero que pasou en Milalonga? Ah, bueno, sí, o sábado fixo. Alberto, o temporal Alberto Mariano. Nada. Huracán Mariano. Huracán. Bueno, pois
Sigue líder o de Ourense, o Racing Vilalbés non falla, e por abaixo, pois o que comentábamos, coidado co Viveiro que se mete en problemas. Está- Por abaixo vai haber hostias de todas esas cosas. Sí, sí, eu creo que sí. Sí. Vai haber sorpresas, Sí, seguramente. sí, por cuarteixo xa che digo eu que aí non vai quedar. Xa verás. Seguramente. E por arriba, non sei, o Ourense e o Vilalbés están Creo que durísimos. por primeira vez estou de acordo contigo en algo, Bueno, e o Londres anda loitando tamén. Coidado co Londres. Xa o Por lo dixo menos alguén, nesta xa o tempada. dixo alguén na xornada 1. Xa dixo Copa tamén, cando veo que... A Copa que vai dicir, obviamente. Bueno, Solo faltaba. preferente norte, por favor. Veña, Preferente Norte, Grupo 1, xornada 25. E comezamos co partidazo entre o Val e Negreira, 2-1 para o Val con remontada con goles de Manu Pol e Alex Castereiro ao final de todo. Que barbaridade. Lemos 1, Cidade de Ribeira 0, Miño 3, Santirso 0, o Sofán que lle ganou en Carballo 4-2 ao Pol, Galicia Mulgardos 2, Atlético Escairón 2, Ribadeo 1, Sigüeiro 1, Lalín 2, Ordes 1, Dubra 0, Arzúa 1, Ollo, Ollo, e Paiosaco 0, Atlético Montañeros 0, empate a nada. Enganchas o Arzúa o tren da salvación. Enganches Arzúa, estamos aquí falando do Valladolid, pero que pasa co Arzúa, Ollo, que se poñen aí. No, coño, no, sí. O Arzúa é un Valladolid e un Do que Racing hai de que- Ferrol máis. Pero vaya, o sea, vaya pau do Dubra, non? Sí, sí. Na casa aparte que é un campo moi complicado. E a segunda volta do Dubre é lamentable. Goles no 90, Do Gol que- no Sí. último minuto. Xa lles tocaba, castigáronos moito nos últimos minutos o Arzúa, pois mira. O Dubra en principio era un equipo para estar arriba e xogar os non? Sí. Me parece. Sí, sí. Foron caendo pouco a pouco. Do que hai que falar é do Vale. E do Lalín Son- tamén. Tamén. 10 puntos dos últimos 12. Tamén. Sí, que estaban E agora, ofendidos tamén. sí, é que están a 2. O sea, un like para o Val e para o Lalín. Sí, señor. Para Lalín. Cuidado con Lalín. Aí vamos. O meu segundo equipo, Eu son de la Liga un pouco, sabes? Doblete de Manu Vilariño. Doblete de Manu Eu Vilariño. vin la Liga, chaval. Joder. Futbolista top. Manu Vilariño. Sí. Xogou nos Tradense Sí, este ano. sí. Bueno, xogou, estivo por ali. Ca- Pero cantaba. Xa o nos ano partidos. pasado. moi bo futbolista. O ano pasado estaba nos Tradense. No, no Arzúa. No. Veu este ano. O ano pasado estaba no Arzúa. Quen dixo Tradense? Nadie? Ah. Ninguén. Vamos ca Sur, Mou. Eu, vale. Preferente grupo 2, ou Sur, como lle gusta ao meu compañeiro, un partidazo Moaña 4, Choco 0, foi un repaso, Mauro Nores, Omar Conte e Breixo doblete, Berín 1, Céltiga 4, Ai, o entroido. o Entroido, efectivamente, se fora por eso, pero se vas... Non está sempre de entroido. No. Porriño 0, Porto Novo 3, Cultural Areas 2, Pontevedra B 0, Atlético Arnoia 0, Barco 0, Xuventude Cambados 1, Xuvenil de Ponteareas 1, Umia 0, Atlántida Matamá 3, Ollo que o Atlántida quere engancharse, Rápido de Bouzas 1, Atio 6, e Beluso 0, Cente 0. Novo líder, o Atio. Unha vez máis. Unha vez máis. Como un ando? cambio. Outro cambio. Eu non vou mirar nunca máis A a táboa. clasificación hasta a Liga. Verdad. É que estou toleando. É que, aparte, particularmente esta liga é un Cristo. Flipas, tío. Verdad, é que hai uns cambios, unhas victorias. O malo é que o único que non cambia é o rápido. Sí, eso é certo. Xa, verdad. Pero mira o Atlántida Matamá, que ganou lle fai 15 días ao Bouzas, non? Sí. E agora ganou en Umia, está aí xa. Sí, o Dos Rápido de vitorias en 3 Bouzas, partidos. o próximo partido vai superar a barrera, Sí, dos 100 goles en contra. 200 goles en contra. O Pode ser. Bouzas. Sí. Bueno, Tería pois... que contra que xogan. Da igual. Que encaixar 4. Sí, porque contra o Matamá non é. Non vos paseas. Nunca se sabe. O fútbol é impredecible. Ata certo punto. E agora pasamos a Furancho Furiño. Pom. Bueno, pois unha semana máis chegamos ao Furancho Furiño, unha semana con moitos resultados, no? Como sempre. E comezamos na primeira Futgal, no grupo 2, Bastavales 3, Vista Alegre 4, e no grupo 6, Santa Mariña 0, Alerta Navia 5. E xa. Como mola este nome sempre, Alerta Navia. Seguro me chamou a atención. Sempre teñen todas as alertas postas. É o equipo de Eros. ambulancia. Teñen así uns colores... Estás sumando a Aeros, cas tonterías. As tonterías. Sempre estás aí serio no Furancho, intentando non pero- rirte das tonterías de Eros. No, E hoxe sumaste É a... polas cores da camiseta, que son así como de protección civil. Vale. Non de ambulancia, é verdade. Vale. Bueno, imos coa segunda Futgal que nos trouxo auténticas locuras.
En Coruña, Xuventude de Orneda 5, Hércules 1, hat-trick de Carlos Galloso. Grande. Na Liga da Costa, Coristanco 3, Outes 3. Pero cuidado, 2 goles de penalti no desconto e o Outes estaba con 9. Dos goles de penalti para... No desconto, sí. Pero Coristanco. Para o Coristanco. No, iban 2-2, Ah, 2-2. 3-2, 3-3. Hostia, tío. Eso foi a de compensar do árbitro, De Sí, toda porque a vida. encima foi 93-95, o sea, unha cousa de locos. En Ourense, Lobio 6, Arrabaldo 2, hat-trick de Francisco Silva. En Santiago 2, cuidado, Ole. Cire de Melide 7, Recesente Ole. 2, hat-trick do Furón de Melide. Máximo goleador das segundas con 25 goles en 22 partidos, pero cuidado. David Pereiro, Pero cuidado. Que? Visitan o feudo do Pino. Meteche yo ti despois, pero visitan o feudo do Pino. Ollo, declaracións aquí de Mou. Dixo onte que iba a tumbar o Cire en Opino. Que xa lle gañou ao Sporting Estrada e empatou co Cacheiras. Mata Xigantes. Mata Xigantes, o Pino de Mou. Imos intentar secar Imos intentar secar a este depredador. Eu estou moi contento de que lle vaya tan ben porque é amigo meu toda a vida. Jabalí, Aparte mereceo porque Pero sendo amigo sabes como paralo. pasou unha lesión moi jodida. Sabes o que pasa? Sei como paralo, sei onde tiro os penaltis, sei absolutamente, é o tipo Pero non paras. co que máis Fura minutos, xoguei eu nun campo de fútbol e co que mellor me entendín sin dúbida. Pero esperemos secalo. Solo por este partido. Solo por este. Leva máis dun gol por partido, é o máximo das segundas. E hai que estivemos botando un ollo por aí, hai un futbolista que se chama Artai. Artai Miraz, que está xogando na segunda de Ferrol. E leva 20 goles en 20 partidos. Ojo, Sí, Artai era outro rollo. Comentando. Habrá que repasar os máximos goleadores, ¿no? Xa o faremos. Xogadores de outra categoría. Continúa, Daremos unha volta. grande o furón, podíamos chamarlle o jabalí de Melide ahora. Pero bueno, Sí, Chaval, xogadores de outra categoría. Sí. Bueno, terceira futgal, vamos en Coruña 1 con un Santa Margarita 5, Deportivo Cristal 3. Iban competindo. 3-3 en no minuto 75 e con doblete de Jordi Heredia. putada. Quitoulle o empate ao Deportivo Cristal. Pero bueno, bon competindo, partido. Santiago Copa bueno, xa vistes o día do 5-0, o Deportivo Cristal está moito mellor. Sí. Santiago Copa 3, Agolada B 1, Vocation 7, en Lugo 1, Castroverde 7, Celeiro Club de Mar 0. Ollo, porque certificaron o ascenso con esta victoria. Noraboa a xente de Castroverde. Oye, unha cousa, o Agolada B Está no grupo na Copa. Está na Copa. Os que non xogan ascenso, Xogan Copa. xogan Copa. pero xogou algún partido no que non mallaran neles. Pois non o sei, estaba na miña liga e No. chuparon bastante. Chavo, ti marcaste ese gol o Agolado B. Non Non, xoguei. porque non xogou. Este tipo é xogar e marcar, leva un gol por Sí, partido. no, xa Dos partidos, dos goles. O que pasa é que xogan moi pouco, entón por eso leva poucos goles. Claro. É como a... Bueno, sí. Pues O que bueno, puido ser. sobre este encontro do Castroverde, hai que decir que o Celeiro Club de Mar solo puido ir con 9 xogadores, pero David Muñiz marcou 4 goles tamén, que hai que salientalo. Non David Muñoz. Ese non é o cociñeiro, Sí, da sí. Pedroche. Sí. Perdón, Vime o documental. Darío desesperas, Non me extraña. Ourense 1, Sporting Vilamarín 8, Irixó 0, outros que un pouco no ritmo da Agolada B. Pontevedra 1, Atlético con Barro 9, Santomé 0. Mira, xusto, a Santomé equipo cascanlle de todas as cores, a Santomé porteiro Cuidado. non lle cascan. En Pontevedra 2, Marcaron. Portas 10, Su 2. Su. En Vigo 1, oye este resultado, porque era Moledo 5, Teis 7, pero no minuto 30 iban un 5. Empezou malo Moledo. Este típico partido de Alvis de fútbol 8, Sí. Sí, pero bueno, Moledo castigoulle un pouco ese mal inicio, ¿no? En Vigo 2, Racing de Vilariño 7, Guillarei 1. Perfecto. E imos co xogo Vamos que se aí. chama A Bomba. Venga, A Bomba imos ca bomba. Batista. Está Vale. relacionado co wrestling este tío. Eu sou máis de Navarro. Tamén, A Bomba tamén, me gusta. A bomba Navarro, va. Bueno, neste xogo teredes que decir o máximo número de xogadores, equipos ou cousas que vos pregunte nun tempo límite dun minuto intercalándovos. Vai ser duelos un contra un. Rollo a pataca quente do Gran Prix. O que pasa é que para isto hai que estar fino, Que pasa? Non estás fino, Mou. É un formato triangular. Vaime reventar isto. Si os dous que máis fagan irán a unha final.
Veña, va. Dalle, da. Va. Comezan Bieito contra Cabo. Vale. Comeza Bieito, dicindo: xogadores galegos que actualmente estean no fútbol profesional e valen en calquera das 5 ligas. Todo do Celta, ¿no? O tempo comeza xa. Sotelo. Hugo Álvarez. Aspas. Johnny Otto. Fer López. No. Espera. No, fallou. Teño. Sí, pero Teño, é hasta que acaba o tempo. Claro, digo che outro, joder. Penalización. Eu pensei que xa estaba. Eu tamén, tío. Pois... Iván Villar. Damián. Mella. Fer López. Ah, É profesional. Vale, pero 5 grandes ligas a segunda división española. No, pero puxen polos países. Vale. Ah. Tocan a min? Villares. Fer López dixo xa. Sí. Pablo Durán. Vale. Barcia. Pablo Isua. Robert Pierre. David Castro. 5, Ever Pena. 3, 2, 1. Herda. Perdí, non? Primeira victoria para Dani Cabo. Por qué? Porque a Porque patata acabou o quente tempo acabou. e a pataca quente tiña a bomba, digamos, Vale, tiña. eu creo que a final non se ten que disputar e xa ganei eu. Vou explicar por qué. As 5 grandes Que ligas xa estamos falando. non é a segunda división. Pero dixo Villares que Pero sí. dixen, en plan, fútbol profesional, primeira e segunda, e logo se querían meter Vale. Serie A, Bundesliga, todo Vale. Perfecto. eso. Bueno, Derrotado. imos Realmente. co Cabo contra Mou. Comeza Cabo. Pero vou esperar a que acabe o tempo e vou dicir Manolo Candocia. E aí plota ya No, bomba. hai que... Faino, xogar. falamos despois, faino. Vale. Estadios do fútbol galego. E o tempo comeza xa. A Banca Riazor. Eu empezaba Cabo, pero bueno. A Banca Baleidos. Muradelos. O Morrazo. Chamas así o campo? Sí. Municipal de Melide. Ahora chamanlle Jesús Pampín. Veña, home. Vale. Baltasar Pujales. Eu tiro para a zona de San Lázaro, Verboquete. Moi ben. Cantarrana. Estás concentrado. Está pouco. A Fieteira. As Eiroas. O Bao. Pasarón. 20 segundos. O Couto. A Malata. Oh, esta é a malata. A Grela. 10 segundos. Manolo Candocia. Xa o dixeches? No. Sí. No, 5, 4, A Leima. 3, 2, 1. Victoria para Que Adrián dixo dele? Mourazos. Dixo a Leima. Que es eso? É un campo da Coruña. Podelo ir ver cando... Vale. Que é ese? Siguiente encontro. E se gaña Vieito estamos triple empate. Tío. Sí, pois. Sí. Pois xogamos entre os tres Veña, a final. Facémolo. Sempre cando gañe Vieito. Efectivamente. Si non, gaña Mou. Veña. Va. Equipos galegos de Primeira Federación a preferente sin mirar el papelito, Veña. Que empeza? Empeza Mou. De Primeira Federación a preferente. Sí. Vale. Sí. 3, 2, 1, xa. Clube Deportivo Lugo. Hostia, o que iba a dicir eu? Bueno, carai. Arenteiro. Están mirando as bufandas. Ourense Clube de Fútbol. Deportivo Fabril. Sociedade Deportiva Compostela. Pontevedra Club de Fútbol. Fútbol. Pero, Coruxo. Lemos. Pontevedra B. Que boa esa. Estou moi ben tirado. Alondras. Udo Ourense. 30 segundos. Estradense. Ribadeo. Bergantiños. Viveiro. Sarriana. Rápido de Bouzas. Racing Vilalbés. 15 Silva. segundos. Alondras. Atlético Coruña Montañeros. 5, 4, 3, 2, Ribadumia. Arosa.
Non entrou, non entrou. Como que non? Entrou. Como que Entrou, hai que ver o VAR. Vale, Pero vale. eu creo que entrou. Entrou. Eu creo que entrou. Golazo dixo Dari, Vale. Pois entón hai un ganador. Porque o único con 2 victorias é o señor Adrián Mourazos Mou. Moi ben, Mou, noraboa. Moitas gracias, rapaces. Noraboa, Mou. Estou moi Pois xa está. Moi ben xogado. Moi contento hoxe. Mallau, pois ata aquí, non? Sí. Ata aquí outra loucada podcast. Apaixoante podcast. Un día máis. E a semana que ven Sentando cátedra. Hei de decir que a semana que ven é unha semana que me fai tamén moita ilusión. Porque veo un invitado moi guapo, É guapo. físicamente incluso. Más que a ti. Máis que Alex Vázquez, dirías. Anden aí, son diferentes, digamos. Distintos Así que Diferentes bellezas, non? este no, di Dari que se corta, pero non se corta. Non sei, tampouco. Nada, Cabrón, estou dicindo cerro o pico e acabamos. ata aquí. Suscribidevos, que non costa nada, nunca o decimos, pero suscribidevos que estamos a Que nada. non costa un carallo e quedades como adiós, como decía Telegaita, Sí. siempre en nuestros corazones. Dos 2000. Quedan 2 suscriptores para os 2000. Así que nada, gracias por estar aí. Espero que disfrutares do podcast. E como sempre, Seguiremos falando Do fútbol. Que máis nos gusta. Dios!